Moi boas tardes. Damos comenzo a sesión plenaria ordinaria do mes de maio. Punto primeiro, aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores. 28 de decembro de 2023, ordinaria, 22 de xaneiro de 2024, extraordinaria, e 25 de xaneiro de 2024, ordinaria. Dámola. Aprobada por unanimidade. Punto segundo, señora secretaria. Dar conta das resolucións ditadas pola Alcaldía e os seus delegados entre o 18 de abril e o 22 de maio de 2024. Punto terceiro. Proposta definitiva para a denominación do espazo comprendido entre a Praza do Carbón e o edificio da Peixería de Ucha como Praza do Rancho da Praza Rendiñeiras de Vila do Conde. Punto 4. Bueno, perdón, temos que... Sí. Votamos. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto 4. Proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, e moi boas tardes a todos e a todas. Efectivamente, veñen aquí unhas facturas para recoñecemento extrajudicial de crédito porque son facturas de exercicios anteriores, son todas facturas do ano 2023. Se trata de gastos de suministros correspondentes ao ano pasado, un de R cable do mes de abril por un importe de 15.591,99 euros, e outras correspondentes a gas tamén por importes de outros 14.000 euros, en total 29.990,7 euros. Estas facturas entraron tarde, por eso veñen agora a recoñecemento extrajudicial de crédito. Moitas grazas. Polo Grupo de Ferrol en Común ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas, boa tarde a todas e todos. Únicamente para reseñar que un ano despois de que estean vostedes no goberno, logo de insistir durante tantísimos anos que os servizos estaban sen contrato, a día de hoxe seguimos co recollida de lixo e limpeza viaria sen contrato, parques e xardín sen contrato, derratización sen contrato, aula de ecoloxía urbana non se sabe moito dela, etcétera, etcétera. Por lo tanto, creemos que tanto que exixían non están a cumprir vostedes a súa propia exixencia, sendo maioría absoluta, e máis na maioría de facturas que veñen aquí, que son relativas a suministros de electricidade e gas, que estou seguro que suporían un aforro económico importante de ter un contrato sobre elas. Nada máis. Grazas. Moitas grazas. Procedemos entón a votar a proposta. Votos a favor. En contra. Abstencións. Queda aprobado por 20 votos a favor e 5 abstencións. Pasamos ao seguinte punto. Dar conta do plan de acción. Para a presentación da proposta, ten novamente a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois boas tardes de novo e moitas grazas, señor alcalde. Imos dar conta do plan de acción correspondente ao exercicio 2022. Dase conta logo do plan de acción formalizado pola alcaldía para a corrección das deficiencias detectadas no informe de control financiero da intervención municipal, como digo, correspondente ao exercicio 2022. Con este plan, o alcalde dá cumplimento ao mandato establecido no artigo 38 do Real Decreto de Control Interno do Sector Público Local, que obriga ao presidente da corporación a formalizar un plan de acción, no que se determinen as medidas a adoptar para subsanar as deficiencias e incumprimentos postos de manifiesto no informe resumo, elaborado polo órgano interventor. Deste informe resumo deuse conta no pleno celebrado o 25 de xaneiro deste ano e agora simplemente plantéxanse as medidas que resumo a continuación.
En materia de personal e recursos humanos relativas a limitar as gratificacións e produtividades, actualizar a RPT, a execución de pronunciamentos xudiciais pendentes. En materia de contratación, elaboración do Plan Anual de Contratación, teño que decir que xa está aprobado por este Goberno e por primeira vez neste Concello de Ferrol. Ademais, reforzarase o persoal do Departamento de Contratación. En materia de subvencións, iniciarase un estudio singularizado das subvencións nominativas, así como dos convenios, entre outros, e procederase á convocatoria das subvencións no primeiro semestre do ano. En materia de ingresos públicos, actualización e revisión das ordenanzas, elaboración dun programa de actuación no eido da xestión inspección tributaria, estudiar a situación do Servizo de Facenda local e adoptar medidas para que as liquidacións se realicen en plazo, se resolvan os recursos interpostos e se notifiquen en prazo. Avaliarase a maneira de que os servizos de tesourería, recadación e xestión conten cos medios humanos e materiais necesarios, regularizando a situación das concesións e demais negocios xurídicos sobre bens inmobles. E outras medidas respecto dos anticipos de caixa fija sobre os sistemas operativos e de control e a levanza da contabilidade. Relativo a EMAFESA, aprobouse xa inicialmente no pleno de abril do 2024 a actualización das tarifas, prestacións patrimoniais de carácter público non tributario de auga e saneamiento, para garantir ese equilibrio e a debida prestación do servizo. Procede agora avanzar no estudo e adopción de medidas cara á regularización que xurídica e económicamente para o cumprimento da legalidade vixente e do contrato da sociedade mixta. Relativo á Sociedade de Turismo de Ferrol, plantexaránse as medidas necesarias ao Concello de Administración para a adecuación da forma xurídica máis axeitada á cifra de negocios e obxecto de xestión da sociedade. E, xa para acabar, o relativo á auditoría do prestador do Servizo de Recollida de Lixo, Urbaser, tomouse razón das conclusións da auditoría contable realizada a Urbaser e ordenouse que por parte dos servizos municipais se realice un estudo das medidas que deberían adoptarse. Todo elo sen prexuízo da realización do estudo de custos e redacción do prego para a licitación do servizo de recollida de residuos sólidos urbanos e limpeza viaria. Moitas grazas. Moitas grazas. Polo Grupo de Ferrol en Común ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, pois este documento é un corpus perfecto do que é a súa ideoloxía. En primeiro lugar, en materia de persoal público, que é o que presta os servizos públicos, vemos como, sendo vostedes responsables de que a cadro de persoal do Concello estea mermado, debido a Lei Montoro, que todos coñecemos, e a súa taxa de reposición, pois con ese persoal mermado permiten ou van impedir que se presten os servizos debidamente, limitando o número de horas extras, leo literalmente aquí, aos límites do crédito orzamentario dotados cada ano polo Pleno no orzamento aprobado para cada exercicio, que son 450.000 euros, cando cada ano se veñen gastando 1 millón de euros aproximadamente en horas extraordinarias pola falta de dotación de persoal, como digo, a consecuencia da súa legislación nos tempos de M. Rajoy. Creo que é importante sinalar tamén que vostedes apuran moito, cada 3-4 meses nos traen 2 novos asesores a nomear persoal de confianza, pero cando se trata de cubrir postos base, que son os que desenvolven o traballo diario de cada expediente, aí ralentizan todos e cada un dos procesos. Por outra banda, en materia de favorecer as grandes empresas, como Urbaser, pois tamén toman medidas sinalando que existe unha auditoría, que en esa auditoría se ve un desfase entre o que di a empresa e o que o Concello ou a auditoría determina, pero non falan en ningún momento de exixirlle a esa empresa que devolva o que ten de máis na súa contabilidade. En canto a nivel tributario, tamén é significativo, é moi propio de vostedes, que falen de actualización de tarifas, cando realmente é unha subida de impostos. Eso creo que debe quedar bastante claro, e que ademais prometen novas subidas. E logo,
pois preocupados tamén estamos polo que se pode facer en Recimil coa xente que vive aí, que Recimil é unha oportunidade, non é un problema, e creo que categorizalo como un problema xa un pouco pode determinar por onde van a ir as súas políticas en materia de vivenda. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Boa tarde a todos e a todas. Ben, eu, ao respecto deste punto, deste plan de acción, creo que o primeiro que chama a atención a maneira que vostedes o enfrontan, argumentando que o que pretenden é correxir as deficiencias detectadas, cando, sinceramente, permítanme que o dubide, sobre todo porque moitas das medidas que vostedes propoñen aquí non existen. Medidas que lles preguntamos na Comisión de Contas ao respecto desas medidas que pretendían adoptar para correxir estas decisións, e moitas delas dixeron ou argumentaron que xa se estudiaría. E, ademais, parecíalles mal que lles puidéramos facer ese tipo de preguntas na Comisión. Seguramente é porque nada tiñan que vir a explicarnos en esa comisión e como tampouco fixeron agora neste pleno municipal. Pretenden vostedes resolver o problema de persoal sin contratar persoal. Dificilmente se vai a resolver. Miren, se se fan horas extras é porque hai traballos que desenvolver por parte da administración local e, por tanto, os funcionarios e funcionarias están en disposición de poder desenvolver eses traballos. Para paliar e para resolver ese custe desorbitado en horas extras que acumulamos durante os últimos anos, quizáis, e é unha suxerencia, tampouco teñen por que tomar o pé da letra, quizáis poderían pensar que sería unha boa práctica contratar personal e non contratar asesores, que é onde destinan vostedes o gasto fundamental de persoal deste concello. Levan desde que chegaron ao goberno municipal desta cidade contratando asesores ano tras ano, mentres o plantel municipal cada vez é máis reducido. O 48% das prazas deste concello están vacantes e vostedes non teñen feito nada para correxir isto. E agora veñen con unha especie de regulación para unhas horas extras que se fan é porque hai traballos que desenvolver. Nos veñen a decir que pretende resolver o problema das subvencións nominativas e, sinceramente, é que non teñen ningún plan para resolvelo e o que é peor, é que non teñen ninguna intención de resolvelo. No ano 2023, vostedes destinaron máis de 1,8 millóns de euros a subvencións nominativas. No ano 2024 destinan 1,9 millóns de euros. Por tanto, non o corrixen, agravan o problema. E isto, en comparación coas de concorrencia competitiva, pois creo que é evidente que hai un desfase que non se xustifica de ningún modo, e menos cando vostedes no pleno pasado acaban de aprobar unha subvención exorbitada para o Racing de Ferrol sin que haxa coparticipación do mesmo ente. Por tanto, é evidente que nin adoptan ningunha medida, nin teñen ningunha intención de adoptala. Respecto aos ingresos, tamén, outra suxerencia, tampouco tomen a pé da letra, que únicamente para que, se o consideran oportuno, poidan ter en conta. Podíanlle empezar a cobrar a quen ten que pagar en esta cidade. Quizáis a Autoridade Portuaria, o Ministerio de Defensa, ou cando menos que as empresas que xestionan os servizos municipais do Concello de Ferrol paguen o que lle teñen que pagar aos veciños e veciñas desta cidade. Refírome a Mafesa, refírome a Urbaser e refírome a moitas das concesións que se xestionan por parte deste Concello a través de contratos ou non contratos. Porque o que vostedes propoñen para os ingresos, para incrementar os ingresos desta cidade é subirlle as taxas, subirlle os tributos aos veciños e veciñas desta cidade. O 40% lle subiron e lle van a aplicar a partir da súa entrada en vigor as taxas de auga, abastecemento e saneamento aos veciños e veciñas do Concello de Ferrol. Eso sí, a depuración, que supostamente ten un superávit de casi medio millón de euros, aí non se le toca. Non vai a ser que se nos cabre a parte privada da empresa Mafesa e teñan vostedes que tomar algunha decisión ao respecto. É evidente para quen traballan vostedes. Ordenanzas fiscais, home, quizáis non estaba mal que fixeran unhas cada ano, acompañando cada un deses orzamentos que presentan cando os presentan e como os presentan. Respecto de Mafesa, que nos propoñen? Pois máis madera. Leo literalmente, proceder a avanzar na regularización xurídica económica. Como? Non se sabe. O que sí está claro é
que a empresa, Emafesa, hai que salvala económicamente. Por que está nesa situación? Eso non, a ninguén lle interesa saber por que chegamos a esa situación, non vai a ser que haxa responsables que seguramente a súa responsabilidade sexa bastante significativa na situación económica desa empresa. O que si hai que facer é meterlle diñeiro para que poida seguir sendo viable. Que tivera a obriga de facer o saneamento na zona rural e deso non sabemos nada. Bueno, deixámoslo a parte, que tampouco é tan importante. Respecto de Urbaser, bueno, as auditorías ás que vostedes se refiren afirman que o Concello de Ferrol ten que recibir os ingresos que lle corresponde pola parte de beneficios que obtén esa empresa ano tras ano e que a diferencia entre que Urbaser di que factura ou os beneficios que obtén e que en esas auditorías contables, que parece que si son contables non teñen valor ningún, é bastante significativa. No ano 2015, a empresa dixo que tiña un déficit de 562.000 euros. A auditoría di que ten un superávit de 606.000. No 2016, de 613.000. Din que ten un déficit. A auditoría di que ten un superávit de 397.000. No ano 2017, de 500... remato agora, señor Rey. Un déficit de 590.000 euros. E a auditoría di que ten un superávit de 574.000. Moi ben, será unha auditoría contable, pero se a nós nos pertence unha parte deses beneficios, home, quizáis non estaba mal reclamarllo, porque, no fondo, o que vostedes nos están a propoñer aquí é que todo siga igual, e que aqueles que teñen certos privilexios instaurados en esta cidade os poidan seguir mantendo a base de a responsabilidade económica que recae sobre os veciños e veciñas desta cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Fernández Beceiro. Boas tardes, señor alcalde, boas tardes a todas e todos. Bueno, queremos facer varias consideracións con respecto a este plan de acción que a este grupo nos parece incompleto e con algunhas eivas. Para empezar, calquer plan de acción leva asociado un calendario de actuacións, un cronograma. Aquí non está por ningunha parte, non? Non sabemos se este plan de acción se fai para leválo a cabo ou simplemente para dar cumprimento á lei. En canto ao contido, bueno, constanos que non se fixo ningunha consulta cos xefes de servicios para a elaboración deste plan. Non sei se o borrador o fixo a alcaldía, non sei quen opinou sobre o plan, pero no expediente non constan informes dos servicios, non constan suxerencias de ningún tipo, co cal, bueno, pois un plan feito pola alcaldía, pero sin que os servicios, que son os principais interesados, non opinaran, non? Segundo, evidencia a falta de recursos humanos neste concello, non? A política do goberno do Partido Popular ata agora foi contratar asesores, 11 concretamente. A señora Sanjurjo nos decía que eran eventuales, bueno, pero é o mismo, señora Sanjurjo, 11 asesores. En deprimento de personal funcionario que tamén é moi necesario para a xestión diaria, non? En canto ás horas extras, pois este é o segundo documento no que se reitera a limitación da tramitación de horas extras ao crédito anual. Non sei que vai pasar coa policía e cos bombeiros ou coa grúa, por exemplo, non? Mais cando sabemos que, bueno, que o Tribunal de Contas está analizando este asunto, non? A RPT, bueno, onte houve unha mesa de negociación coa representación sindical, nesa mesa na que o punto de orden del día era a modificar a RPT para o proceso de estabilización, pois ao goberno se lle ocurreu levar un montón de postos máis, bueno, como sempre, sin negociar, sin diálogo previo, por iniciativa únicamente do goberno, e cabreando a representación sindical que hoxe emite un comunicado nese senso. Todavía entendemos menos esos que se levaran esos postos cando ayer anuncian que despois de setembro van a empezar a facer unha nova RPT. Non entendemos nada. Para que se queren? Se o objetivo era cabrear a representación sindical, obxectivo conseguido. Bueno, sí que nos gustaría que para esta nova RPT se contase cos grupos políticos e coa representación sindical, xa que unha RPT trascende o mandato, é un documento que vai servir para o futuro.
estexan vostedes ou non estexan vostedes. Polo tanto, creo que deberíamos de opinar todos sobre ese RPT. Das subvencións nominativas, pois nos parece ben que se trate de ir á concorrencia competitiva, pero que vostedes non o fixeron. O ano pasado fixeron unha subvención nominativa para Pantin Classic, este ano para o Racing, co cal hai un pouco de incoherencia, non? Vamos a intentar que haxa concorrencia competitiva, pero aumentamos as subvencións nominativas. En canto ás liquidacións da plusvalía, pois nos parece moi ben que se fagan en prazo, pero tamén nos parece un pouco serio que o Partido Popular, coa súa negativa a aprobar a ordenanza no mandato anterior, provocando precisamente o contrario, que non se puideran facer dentro do plazo, pois agora, no seu plan de acción, dice que se poñan os medios para facer un plazo. Moi ben, perfecto. Incoherencia outra vez. Na oposición se di unha cousa e no goberno se di a contraria. Dicen que van a avaliar as necesidades de tesourería e recaudación. As necesidades de tesorería e recaudación están máis que avaliadas. Falta persoal, non hai servicio de inspección tributaria, non se plantexa a depuración de dereitos prescritos ou incobrables que farían baixar considerablemente os saldos do pendente en recaudación. Isto non figura no plan de acción. O convenio coa autoridade portuaria, pois, aquí teño que decir que nos alegramos que, aínda que sexa disfrazado de protocolo, se leve adiante o convenio asinado por Ángel Mato e José Manuel Vilariño. A situación de Mafesa. Bueno, sorpréndenos que a solución de Mafesa solo sexa subir un 40% o recibo de auga aos cidadáns de Ferrol. Non se menciona no plan a revisión de tarifas en alta a outros concellos. Non se menciona o proceso judicial con Narón ou a falta de emisión de liquidacións dos últimos anos relacionadas co saneamento ou que está pendente a aprobación de contas. Quizá todos estes sean problemas menores que non teñen que ser considerados para estar no plan de acción. Quizá a única solución que a vostedes se lles ocurre para a estabilidade de Mafesa é subir o recibo un 40%. En definitiva, este plan de acción non é máis que un bo número de deberes para este goberno municipal. Deberes que se poñen vostedes mesmos, xa que foi elaborado pola alcaldía. Quizá ese sexa o problema, que se só elabora a alcaldía sen consultar cos responsables dos servizos, este plan de acción non é ni real nin vai a ser efectivo. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Inicia o segundo turno a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Señor Rivas, non sei se non se enterou, eu dixemos esta semana na comisión informativa, por se non estaba ou non llo contaron, saiu tamén na prensa que xa chegamos a acordo coa autoridade portuaria e, por suposto, van a pagar. Eu lle invito a estar actualizado dos avances municipais, porque vostede o líder, é a súa obriga como líder da segunda forza da oposición. Señor Suárez, vostede segue repetindo sempre os mesmos argumentos, veñan ou non veñan a conto. O que hoxe se trata é de dar conta do plan de acción para adoptar medidas correctoras no sentido que indica a intervención municipal no informe de control financeiro que é correspondente ao ano 2022. E que o repito porque o mellor, claro, como é do 22, xa nos botan culpa nos, é do ano 22, nos que eu saiba, no 2022 non estábamos gobernando, que se levou a pleno precisamente no primeiro pleno deste ano, o 25 de xaneiro. Agora se adoptan as medidas en consonancia con ese informe de control financeiro. Xa foi a Comisión de Contas, efectivamente, a semana pasada, onde debatimos durante casi unha hora e media todas estas medidas, toda esta temática. E nada, xa para finalizar, decir que é obrigación do presidente da corporación formalizar un plan de acción no que se determinen as medidas a adoptar. No 2021, porque este agora, con respecto, como dixen, ao exercicio 2022, e nos corresponde agora a nós, e o actual alcalde, que o está facendo en tempo e forma, como corresponde. En cambio, no 2021, o anterior alcalde non o firmou.
ou non aprobou, ou, bueno, desconocemos o motivo polo que non cumpliu con esta obligación que ten o presidente da corporación. Por eso, señor Fernández Beceiro, tal vez vostede poda aclararnos os motivos polo que o anterior alcalde non cumpliu coa súa obriga a este respecto, porque trata de darnos leccións dunha cousa pois que vostedes non fixeron. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Moitas grazas. Señora Sanjurjo, este plan fala de futuro, non fala de pasado. É certo que sobre a base dun informe do ano 22, pero un plan, as medidas que contén son elaboradas de forma subxectiva conforme a unha ideoloxía política. Nos non é que repitamos sempre o mesmo mantra, que é o seu mantra, diminuir recursos humanos públicos, que vai de detrimento dos servizos públicos, favorecer as grandes empresas nas súas contabilidades e, aquí o anuncian e prometen, subidas de impostos como o da auga ou a presión sobre os habitantes de Recimil. Por lo tanto, non estamos falando sempre dos mesmos argumentos, senón é o que está aquí negro sobre branco no seu plan, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Señor Sanjurjo, mira, eu dúas preguntas, sinceramente, porque creo que dubido que saiba nin do que está falando. De que tributo está falando? Gustaríame que mo dixera e dixérame cal é a cantidade que vamos a cobrar da autoridade portuaria e cal é a que nos debe a autoridade portuaria, porque eu ata agora descoñezo que non sabía que se podían pagar tributos a través de convenios. Eu, cando teño unha briga fiscal cunha administración, o que pago é o que me corresponde como suxeito físico ou xurídico. E o que me gustaría saber é de que modo a autoridade portuaria vai a aboar eses tributos que leva demorando desde que vostedes decidiron facerlles unha amnistía fiscal recentemente, non hai moito tempo, e desde o momento en que vostedes non lle exixen que abone os tributos que ten obriga de pagar. Eso por unha parte. E por outra, mire, que vostedes o que pretendan é compensar os privilexios que ten a autoridade portuaria, que ten o Ministerio de Defensa, que ten Urbaser e que ten Emafesa, que non paga o canon. O sea, vostedes lle suben as taxas aos veciños e veciñas desta cidade e lle perdonan o canon a Emafesa. E vostedes o que pretenden é compensar os privilexios de todas estas entidades públicas e privadas subíndolle os tributos aos veciños e veciñas desta cidade. Por tanto, o problema é un problema, non sei como chamalo, xa casi filosófico, e creo que a actitude que vostedes están a desenvolver e a práctica política que están a desenvolver dista moito de beneficiar aos veciños e veciñas desta cidade. E o único que pretende é manterlle eses privilexios a todos estes colectivos e todos estes entes. Poden vestilo como queiran, poden chamarlle plan de acción, poden decir que teñen medidas que despois non executan, ou mesmo poden decir que van a facer unha cousa e despois na práctica facer o contrario, que tamén é habitual en vostedes. Porque, claro, honestidade e rigor é difícil que se lles poida exixir, ou cando menos que vostedes o poidan aplicar como criterio práctico para desenvolver a súa actividade política. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Señor Sanjurjo, coa autoridade portuaria non se acordou. Vostedes non acordaron, xa había acordo. O que fixeron son os números. E os fixeron agora porque ese convenio que se aprobou no 2020, por razóns políticas, estuvo paralizado. Hasta que no ayuntamiento houve o mismo color que no Porto. Así de claro. Levan as mismas... son a cesión é das mismas fincas, todo exactamente igual. Non me veña con contos de que agora acordaron. Non acordaron nada. Simplemente fixeron as contas. Claro que o control financiero é noso, do ano 2022. Pero non sei que quere decir con eso. O plan de acción é seu. É un plan de acción irreal. Porque os propios afectados, que son os servicios, non opinaron. Por outro lado, como é habitual neste goberno, que nadie opina, que non sexan vostedes. Eu entendo que este plan de acción vai a ser para mandar ao organismo correspondente e cumplir a lei. Punto. Nada máis. Non se ve un plan de acción para accionarlo, nunca mellor dito.
Dice que debatimos na comisión. Non debatimos na comisión. Eso sería, se trouxeran un borrador, o debatimos, aportamos, nos dicen que sí ou nos dicen que non. Non debatimos. Preguntamos, porque non tiñamos información previa tampouco, hasta a orde do día. Entonces non diga que debatimos e que... Non, preguntamos o que era. Si quere lle digo eu cousas que tampouco se fixeron no anterior mandato, vostede me dixo plan de acción. Eu lle digo dúas, as contas de Mafesa ou o plan de mobilidade. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Para o turno de peche, 1 minuto, concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois nada, unos segundos, moitas grazas de novo, señor alcalde. Non quero repetirme porque eu penso que xa o expliquei 2 veces, non ratifico todo o que dixen, bueno, simplemente, señor Rivas, un pouco por alusións, claro que podo decirlle o importe, 1,4 millóns de euros que vai a pagar a autoridade portuaria agora. Bueno, isto é unha cousa... Eu, se fose vostede, hoxe non utilizaría a palabra amnistía, pero, bueno, cada un. Como ben di o señor Beceiro, lle teño que dar a razón hoxe. Nos facemos as contas. Efectivamente, o que vostedes non fixeron en 8 anos, fixémolo nos en estes meses. As contas. Moitas gracias. Moitas grazas. Dada conta xa do plan de acción, pasamos ao punto número 6. Sí, dar conta da resolución de data 21 de maio de 2024 relativa á aprobación da memoria xustificativa do ano 2023 da liña de subvención 6.1, subvencións a entidades veciñais do Concello de Ferrol, incluída no Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Ferrol 2021-2023. Ten a palabra para a presentación da proposta o tenente de alcalde. Pois, moitas gracias, alcalde. Moi boa tarde, compañeiros e compañeiras de corporación. Un saúdo tamén aos representantes de entidades veciñais que hoxe están seguir este pleno. E, se mo permitides, pois un saúdo tamén especial ás representantes da Gaela que hoxe nos acompañan aquí, especialmente a Susi, que ten chegado pois a nosa cidade dende Vigo. O punto que imos a tratar xa foi levado á Comisión de Participación, onde se deu conta do mesmo e levouse o informe para a información de todos os membros da Comisión. O que falamos aquí pois é de dar cumprimento ao disposto no punto 11 do Plan Estratégico de Subvencións, que ven a falar do control e seguimento das liñas estratégicas, neste caso da liña estratégica de participación cidadá. Moi brevemente, o que se desprende das conclusións é que, tendo en conta que o ano 2023 é o último ano do período de vixencia do Plan Estratégico 21-23, xa sabemos que temos aprobado o Plan 24-26, as actuacións e obxectivos acadados no ano 21 e 22, así como o número de entidades veciñais que desenvolveron actividades no ano 2023, que foron 24 entidades, o total das persoas beneficiarias das mesmas, que foron un total de 13.557, e os diversos ámbitos aos que se dirixiron, como cultura, deporte, ocio, tempo de lecer, etc., considérase que se cumpriron os obxectivos fixados no Plan Estratégico de Subvencións, neste caso de participación cidadá, de fortalecemento da dinamización veciñal, o fomento da participación cidadá, así como o reforzo das entidades no seu mantemento e funcionamento de cara á súa importante función de ser un cal de participación cidadá. Polo tanto, cumpríronse os obxectivos nesta liña estratégica de participación cidadá. Dende o Goberno sempre apostamos e apoiamos polas entidades veciñais que dunha maneira ou outra pois sempre son o canle de comunicación entre o veciño e o Concello e, polo tanto, nese ano 2023, dun total de orzamento de 100.000 euros, foi executado un 94,58%. Neste caso, ese porcentaxe de execución non chegou ao 100% porque unha das asociacións de veciños finalmente renunciou ao que tiña solicitado. Actualmente sabedes que xa temos aprobadas as bases
desta liña estratégica das subvencións veciñais que foron aprobadas no primeiro trimestre do ano e tendo xa os orzamentos aprobados dende hai uns días, nos próximos días abrirase a nova convocatoria que neste caso ten un orzamento superior ao dos anos anteriores, subindo a 115.000 euros pola aposta deste goberno, insisto, polas entidades veciñais. Nada máis pola miña parte, moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra polo Grupo do Bloque Nacionalista Galego o señor Montero Castrillón. A ver, moi brevemente, bueno, primeiro, boa tarde a todos e a todas, moi brevemente, porque algunhas destas cousas xa se dixeron, pero, bueno, hai que ter valor, señor Díaz, para dicir que vostedes apostan polas asociacións de veciños, non? Vostedes o que apostan é polo Racing de Ferrol, non polas asociacións de veciños. Só recordarlle que vostede é un experto en chorar uns 15.000 euros ás asociacións de veciños, que lle dixeron que con 130.000 euros podían arranxar moi facilmente os seus problemas. Vostede lle recaneou 15.000 euros, sen embargo, sí que é un experto, e vostedes son uns expertos en darlle uns 700.000 euros a unha sociedade anónima deportiva, non? Como xa lle recordou o señor Rivas antes, vostedes deron máis de 1.900.000 euros a dedo en subvencións, e iso temos que engadir agora outros 700.000. Vostedes xa levan máis de 2.600.000 euros dados a dedo, non? Tamén foron incapaces de adiantar as subvencións que dicía o 70% das subvencións que pedían as asociacións de veciños, que lles dicían que para eles serían tan importantes. Sempre se disculpan coas bases de execución dos orzamentos, pero esas bases de execución cámbiennas. Vostedes son os que fixeron os orzamentos. Eso non vale de disculpa, non? Máis de 2,6 millóns dados a dedo é unha barbaridade, non? Vostede chora isto para actividades que son para a veciñanza, o sea que a veciñanza a vostedes les importa pouco, lle racanean o que sea a veciñanza, e o dan e o regalan en subvencións nominativas ás sociedades anónimas deportivas e outros amiguetes, non? Grazas. Moitas grazas. Polo Grupo Socialista. Ten a palabra o tenente alcalde, segundo turno. Moitas gracias, señor alcalde. Pois, señor Montero, pois lle teño que decir que efectivamente sí que apostamos polas entidades veciñais, estamos apostando día a día por elas. Mire, nos últimos orzamentos que había aprobados neste Concello antes de que entráramos no Goberno, que foron aprobados co voto do BNG, a partida orzamentaria que ia eran de 100.000 euros. Iso é, pois non sei, xa me dirá vostede. Nosotros, polo menos, pois subimos 15.000 euros e xa se falou coas asociacións de veciños que intentaremos ir subindo pouco a pouco ata completar os gastos que teñen. E si, insisto en que estamos preocupados polas asociacións de veciños e a veciñanza, e mostra delo pois é a relación que, dende que estamos no Goberno, mantemos coas entidades veciñais, con reunións mensuais e con reunións individuais diarias con toda a veciñanza, señor Montero. Quizáis, pois, a preocupación polas entidades veciñais, polo seu grupo, pois non é tanta, porque fixemos varias reunións ás que foron invitados os grupos da oposición, vostedes pois non estaban en todas, como por exemplo na última reunión, na última formación que se lles brindou dende parte do Concello ás asociacións de veciños e onde non estaba ningún membro da oposición. Moitas gracias e nada máis. Moitas grazas, señor Montero. A ver, vostede pode disfrazalo do que queira, pero vostedes, sigo lle dicindo o mismo, vostedes non apostan polas asociacións de veciños. Vostedes, que xa que antes se fixera mal, podemos estar de acordo. O BNG non gobernaba ni fixo ningún os orzamentos. Niso podemos estar de acordo, pero polo menos se antes non se apostaba, agora sigue sin apostar. Se pode o disfrazar vostede como queira, pero os números cantan, Dada conta xa, pasamos ao seguinte punto. Como comentaron en comisión, con respecto a esta declaración institucional de apoio ás persoas afectadas por ela, tendo solicitada a palabra a solicitude de Agaela, María Jesús Seoane Lema, si lles parece,
en lugar de facerse a lectura dende a declaración, vaise a facer a lectura por parte de dona María Jesús Seoane Lema e despois procedemos os grupos a votación exclusivamente. Entón, moitas grazas de verdade por estar neste salón de plenos e por promover esta declaración que, co consenso de todos os grupos políticos, imos aprobar posteriormente. Ten a palabra dona María Jesús Seoane Lema. Para estar aquí lendo esta declaración. Por lo tanto, en nome de todos os afectados, familiares e coidadores, moitísimas grazas. Lamento non poder ler tan rápido como querería, pero a enfermidade é unha das cousas que pídolles un pouquiño, un chisquiño de paciencia. O pasado 12 de marzo, o Congreso dos Deputados aprobou por unanimidade de todas as forzas políticas representadas no arco parlamentario estatal admitir a trámite a proposición da Lei ELA. Dita aprobación supón que os lexítimos representantes da soberanía nacional da que emanan os poderes do noso Estado, tal e como recolle o artigo 1.2 da Constitución española, asumen como propia a necesidade de que os afectados por esta cruel doenza, os seus familiares e coidadores, sexan amparados en igualdade de trato co resto de enfermos de calquera outra patoloxía, coa cobertura sociosanitaria que precisan para poder vivir coa dignidade que merecemos nun Estado que xa, na súa norma fundamental, recolle a obriga dos poderes públicos de garantir un sistema de atención ás persoas con discapacidade, artigo 49 da Constitución, ou unha Lei 39/2006 de 14 de decembro de promoción da autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia, cando regula as condicións básicas de promoción de dita autonomía e atención mediante a creación dun sistema para a autonomía e atención á dependencia, o SAD, coa colaboración e participación de todas as administracións públicas, ou na Lei 33/2011 de 4 de outubro xeral de saúde pública, que dentro dos seus principios xerais especifica que as administracións públicas estarán suxeitas ao principio de equidade, de tal xeito que as políticas, plans e programas que teñan impacto na saúde da poboación promoverán a diminución das desigualdades sociais en saúde, prestando especial atención específica ás necesidades das persoas con discapacidade. O 12 de marzo foi, sen ningunha dúbida, un día para o recoñecemento e gratitude polo traballo realizado dende hai tanto tempo polas asociacións de afectados e entidades colaboradoras que, coñecedoras de primeira man da dura realidade desta enfermidade, non teñen deixado de loitar arreo para garantir algo tan básico como a vida, dereitos en o cal o noso estado social, o noso estado de dereito e o noso estado de benestar vense abaixo sen remedio. Como galegos, é un orgullo para todos nós que a Asociación Agaela, declarada de utilidade pública pola Xunta de Galicia no ano 2023, fora unha das que encabezou esta loita e que estivese representada na xornada de presentación da proposta de lei levada a cabo no Congreso dos Deputados este pasado 20 de febreiro. O 12 de marzo foi tamén un día para a renovación da esperanza dos afectados directa ou indirectamente
por unha patoloxía neurodegenerativa sen cura e sen tratamento hospitalario, que fai recaer toda a carga do cuidado de enfermo na súa rede persoal de apoio, familia, amigos e coidadores, sen esquecer que a nosa actual configuración social e demográfica fai que moitos deles carezan incluso dese recurso básico imprescindible para a súa vida. Dende esa data, 2 proposicións máis foron aprobadas de xeito unánime polo Congreso dos Deputados. Aínda que ditas aprobacións reflicten en sí mesma a concienciación da clase política coa situación dos afectados pola ELA, non poden supoñer unha loita entre as distintas forzas que presentaron cada súa proposta. Ao contrario, dita concienciación debe implicar que se traballe coordinando esforzos e recollendo de cada proposta o máis axeitado para a defensa dos máis que entendibles intereses do colectivo ao que se dirixirá a norma final. Desgraciadamente, un enfermo de ELA non só preciso dunha estrutura forte e comprometida de apoio humano que ten que deixar todo atrás para a atención 24 horas que precisa o afectado, senón que a carga económica que implica a dependencia enerxética, a tipoloxía e duración dos cuidados necesarios, os produtos de apoios básicos para a vida diaria, a reforma e a adaptación dos fogares para facer fronte a unha realidade tan inesperada como devastadora e inevitable, fan imposible afrontar os custos mínimos non xa para manter unha vida de calidade, senón simple e desgraciadamente a vida mesma. Precisamente por todo o exposto ata de agora, a xusta reivindicación social non pode volver ser anulada por trámites burocráticos, deixamento legislativo ou por establecemento de outras prioridades. Todos os mortos, dende a paralización e posterior decaemento da anterior proposición de lei presentada en novembro de 2021 e aprobada tamén por unanimidade en marzo de 2022, interpélanos de xeito directo. Permítome engadir que son 3 mortos diarios en España por ELA. 3. As administracións deben dar resposta de xeito inmediato aos que xa non están con nós, e a todos os que día a día incrementan a cruenta lista de novos diagnosticados, persoas que non teñen nin cor nin ideoloxía política. O sistema legislativo español é claro respecto ás competencias sanitarias e as diversas leis que identifican ditas competencias e as atribúen ben o Estado español, ben as comunidades autónomas, non deixan dúbida da importancia que ese eido competencial ten no día a día da nosa veciñanza. É certo que a Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, non recoñece competencias sanitarias aos concellos como este de Ferrol, non que é unha honra para min estar a falar. Pero esta corporación entende que os municipios, como as entidades públicas máis achegadas á realidade cotiá da súa poboación, non poden, non deben e non queren darlle as costas àqueles que máis precisamos do seu compromiso público para superar o noso día a día. Con esta visión como punto de referencia, este Concello quere empregar a súa voz oficial, que sempre debería ser a súa voz máis humana, para facer chegar unha petición alta e clara ás Cortes Xerais españolas. Recae en vostedes un mandato que debe ser entendido como un privilexio e ser exercido coa eficacia e eficiencia que debe rexir
o funcionamento xeral das administracións públicas. O seu privilexio, outorgado por todos os cidadáns españois, é lexislar para salvar vidas. Non existe norma, sexa do contido que sexa, que poda ser considerada prioritaria frente a aquelas que, como esta proposición de lei, buscan únicamente evitar a morte innecesaria e injusta dos enfermos, o esgotamento dos recursos propios e familiares na súa atención e a desesperación dos afectados que sentémonos culpables dos estragos que a súa doenza causa naqueles que están a dar a vida por eles día a día. Existe algunha causa máis nobre que encabezar a loita contra esta injustiza? Existe algunha consideración legal, procedimental ou administrativa que non só non apoie esta causa, senón que a sustente e a impulse como condición básica para que o exercicio da política cobre o seu máis verdadeiro, puro e inestimable significado? Por todo iso, elevanse ao Pleno para o seu debate e aprobación os seguintes acordos. Primeiro, o Concello instará por escrito nos próximos 30 días ao Poder Legislativo Estatal para que proceda a tramitación de xeito preferente, urxente e prioritario dunha proposición de lei que recolla as mellores achegas de cada unha das normas aprobadas unánimemente e non esqueza que a garantía dos cuidados 24 horas, 7 días deben constituir a base fundamental da futura lei. Segundo, o Concello instará por escrito nos próximos días a Deputación Provincial a Deputación Provincial da Coruña e a Xunta de Galicia para que dentro do ámbito das súas competencias sociosanitarias teñan en conta as necesidades do colectivo de doentes e familiares á hora de deseñar, implementar e aplicar políticas que poidan incidir na mellora da calidade de vida dos afectados. Terceiro, o Concello comprométese a continuar prestando apoio público á reivindicación legal contida nesta moción ata o momento en que a norma sexa publicada e entre en vigor. Cuarto, o Concello comprométese como forma de colaboración directa desta administración local cos afectados pola ELA a poñer a súa disposición o asesoramento técnico dos servizos sociais municipais á hora de tramitar todas aquelas axudas ou prestacións establecidas para a mellora da calidade de vida dos enfermos e as súas familias, sexan de ámbito municipal, autonómico, estatal ou europeo. Quinto, o Concello comprométese dentro das posibilidades técnicas, orzamentarias e loxísticas municipais a colaborar coa asociación AGAELA naquelas accións que esta asociación leve a cabo para dar visibilidade e concienciar sobre a realidade desta patoloxía. O Concello de Ferrol, mediante a aprobación desta moción, invita a todos os municipios galegos a que se unan a esta necesaria reivindicación e amosen públicamente o seu apoio ao colectivo de afectados pola ELA. Os enfermos, as súas familias, as súas asociacións e entidades colaboradoras teñen feito ou tentamos facer un exercicio exemplar de dignidade, superación e valoración da vida. É a hora de que os poderes públicos se poñan á súa altura. Moitísimas grazas. Bueno, pues moitísimas grazas a María Jesús. Creo que quedou claro
o asentemento dos membros da Corporación Municipal, polo tanto, damos por aprobada por unanimidade esta declaración institucional. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, señora secretaria. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende o 1 de xaneiro ata o 15 de abril de 2024. Ten a palabra a concelleira de Muller e Igualdade. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boas tardes. Saudar, como non, a todas as persoas que hoxe nos acompañan, entre eles varios membros das asociacións vecinais. En primer lugar, teño que corrixir unha errata que hai na documentación do pleno. Non é hasta abril, sino que estamos no mes de maio. Con respecto a elo, hoxe condenamos un novo asasinato por violencia de xénero na provincia de Barcelona. Trátase dunha muller de 29 anos asasinada presuntamente por a súa parella o pasado día 19 de maio. A víctima tiña unha filla menor de idade e non existían denuncias previas por violencia de xénero contra o presunto maltratador. Dende o Salón de Plenos queremos expresar de novo a máis absoluta condena e rexeitamento ante este asesinato e trasladar todo o noso apoio a familiares da víctima. Moitas grazas. Dada conta, entón, pasamos, señora secretaria, ao seguinte punto. Dar conta do informe de morosidade e do PMP correspondente ao primeiro trimestre de 2024 de cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Para dar conta, ten a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Damos conta de que o Concello de Ferrol cumpre o período medio de pago en termos legais, atopándose en 59,63 días, e non cumpre o período medio de pago en termos económicos, sendo este de 42,17 días. É ben cumprir co tempo, non obstante, non cumprir o período medio de pago no primeiro trimestre é algo relativamente habitual, debido a que hai funcións ou tarefas que acometer, polo que pode ser, por exemplo, o peche contable, o peche do orzamento, etc. Ademais, tamén é habitual que neste primeiro trimestre do ano haxa que esperar a incorporación dos remanentes de tesourería do ano anterior para facer frente a gastos devengados nese ano que, como consecuencia, pois as facturas se meteron por rexistro de entrada no ano precedente, con lo cual computan tamén no período medio de pago. É algo moi habitual, como digo, no primeiro trimestre, aínda así, a pesar de que o PMP no primeiro trimestre non é representativo, sí que conseguimos pagar case 1.000 facturas neste primeiro trimestre, que este sí que é un bon dato, tendo en conta, como dixen, que moitas facturas tiveron que estar nesa sala de espera agardando que estiveran disponibles os remanentes de tesourería. No segundo trimestre a situación corrixirase, sen dúbida. Todos saben, ademais, e coñecen a miña preocupación polo cumplimento desta ratio. Estamos tamén poñendo os medios humanos para dotar aos departamentos de personal necesario que, sin dúbida, se traducirá nunha maior axilidade e poderemos cumprir todos os trimestres cos prazos de pago establecidos. Moitas grazas. Moitas grazas, concelleira. Señor Rivas, polo Grupo BNG. Grazas, señor Rei. Pois, sí, nos estamos de acordo, é ben cumprir. Non é mala cousa, cumprir non é mala cousa. Resulta que agora non cumprir pois é habitual. Miren que casualidade, pasamos 4 anos onde permanentemente tiñamos aquí, trimestralmente, tiñamos aquí unha especie de lección ao respecto de que era ben cumprir e agora resulta que non cumprir pois é habitual. Bueno, eu creo que a evidencia é que se incrementa en 14 días
o período e ademais é que o período medio de pago legal estamos aí. Son 60 días e están vostedes en 59,63. Co cal, bueno, eu creo que o significativo disto xa non é o incremento de 14 días, que vostedes ten a piques de incumplir incluso o período medio de pago legal, que ademais que se isto se reproduce no seguinte trimestre, pois empezamos a ter problemas de xestión económica, e creo que o principal e o máis significativo disto é que demostra, cando menos pon en evidencia, a mala xestión económica que vostedes están desenvolvendo desde que chegaron ao goberno desta cidade. Porque a este incumprimento do período medio de pago, que poderíamos considerar conxuntural, se suman outro tipo de factores e de evidencias. A primeira, que siguen vostedes, como xa comentamos antes, incrementando recoñecementos extrajudiciais, e na liquidación do ano 2023 vostedes deixaron ou pagaron 13,47 millóns de euros en recoñecementos extrajudiciais. Outro índice dunha mala xestión. Nesa liquidación tamén se evidenciou que, ademais de incumplir o período medio de pago, vostedes deixaron sin pagar nese ano 2023 1,28 millóns, que o que reflicte a conta 413. As facturas que vostedes deixaron no caixón durante ese ano 2023. E na execución dese orzamento nos achegaron, ou nos dixeron que iban ter vostedes uns ingresos de 80 millóns de euros e ao final temos uns ingresos de 116 millóns de euros que evidencia unha diferenza bastante significativa e evidente que fixeron unha moi mala previsión de cales iban a ser os ingresos do Concello, pero que ademais de que fixeron unha moi mala previsión, non executaron aquilo que vostedes tiñan previsto executar. Outra evidencia da súa mala xestión, un 60% escasamente do orzamento municipal e un tercio deses investimentos. Por tanto, que vostedes incumplan o período medio de pago, o que está é a evidenciar, xunto con outros factores, que a súa xestión económica está sendo moi mala. E creo que isto é o que deberían empezar a ter en conta e empezar a correxir, porque esa dinámica está a provocar cada vez máis carencias, máis déficit na prestación de servizos por parte desta administración local e máis precariedade laboral, como xa temos comentado en algún punto anterior. Por tanto, penso que deberían empezar a tomar algunha decisión e rectificar moitas das prácticas que están facendo vostedes habituais, independentemente de que consideren de que incumprir este período medio de pago sexa habitual ou non o sexa. Moitas grazas. Moitas grazas. Polo Grupo Socialista, señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu vou empezar, señora Sanjurjo, dándolle un consello. Non diga, non sexa presa das súas palabras, porque di que nos próximos meses está segura de que se vai cumprir. Bueno, igual hai disgustos, entonces é mellor que non sexa presa das palabras, porque ademais, lle vou a decir por qué, mire, toca hemeroteca. La Popular afirmó que el gobierno de Mato no gestiona, no gasta y tampoco paga en plazo. El periodo medio de pago legal a proveedores se alarga y empeora. Mato tarda en pagar y las facturas pasan cada vez más tiempo esperando que les llegue el momento de ser abonadas. La Popular lamentó que los autónomos y proveedores paguen la incapacidad de gestión de Mato. Los datos afirman que solo se paga 1 de cada 2 facturas y que 3 de cada 10 se pagan fuera de plazo. Pois mire que curioso. Eu fixen unha comparativa aquí co primeiro trimestre de 2023 que, curiosamente, o goberno de 8 desbordado cumpriu o PMP. 5 asesores, non máis, cumpriu o PMP 43 días do período legal e 29 días do período do pago a proveedores. E vostede pagan fora de prazo no ano 2024 unha de cada 2 facturas, o 62%, máis ou menos. Perdón, pagan en plazo unha de cada 2 facturas e pagan fora de plazo 3 de cada 10. Curiosamente, o mismo que decía vostede fai un ano. Por lo tanto, lle vou a decir as súas propias palabras. Os autónomos e proveedores non teñen por que pagar a incapacidade deste goberno.
os datos afirman que só se paga unha de cada 2 facturas e que 3 de cada 10 se pagan fora de prazo. Moitas gracias. Moitas grazas. Segundo turno, ten a palabra a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Señor Fernández Beceiro, lle invito a que ese tempo, que debe ser bastante, que pasa na hemeroteca o adique o seu grupo a remar por Ferrol. Reitero, este punto é un punto que temos moi en conta, tanto eu como responsable da área, como todos os meus compañeiros e compañeiras, que saben que é un punto, unha ratio, que eu critiquei nos últimos anos do mandato anterior. Así que repito a importancia desta ratio na xestión do día a día. Desgraciadamente, atopamos problemas moito máis gordos e moito máis graves cando chegamos. Problemas de millóns de euros que non obstante estamos afrontando. Sen medo e con determinación. Non vou facer como vostedes, non vou perder tempo con contos, porque o que hai que facer, como ben me recordou o señor Fernández Beceiro hai uns minutos, son as contas. E iso, e ben o saben os ferroláns, é o que estamos facendo. Moitas gracias. Moitas grazas. Señor Fernández Beceiro. Nada, simplemente unha aclaración para o informe de morosidade. Non é certo que se incumplía máis que se cumplía. No ano 2019 de 4 trimestres se cumpliron en 3, no 2020 de 4 trimestres se cumpliron en 3, no 2021 de 4 trimestres se cumpliron en 3 e no 2022 de 4 trimestres se cumpliron nos 4. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Nada, para pechar que o señor Fernández Beceiro, como digo, é un experto na hemeroteca e que siga coas súas contiñas pasadas, nos seguimos cara ao futuro e coas contas en mayúscula. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Dada conta xa do informe de morosidade, pasamos ao apartado de mocións. Si lles parece, imos agrupar a moción do Grupo Socialista sobre infraestructuras para o transporte pasaxeiros en Ferrol e a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á situación do ferrocarril en Ferrol. Bueno, la votación é separada. Si lles parece, comeza a defensa o Grupo Municipal Socialista. Moi ben. Pois, polo Grupo Municipal Socialista, para a defensa da moción, ten a palabra o señor Reina. Moi ben, pois, moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes aos veciños e veciñas que nos acompañan hoxe no Salón de Plenos e os que nos están vendo dende as súas casas. Moi ben, pois, a verdade é que o motivo polo que traemos esta moción hoxe a pleno é ben sinxelo. Esta moción ben motivada porque nos últimos días puidemos comprobar con certa preocupación como esa carta da que falaban os medios de comunicación, na que o señor Diego Calvo, o conselleiro de Presidencia, que agora leva os temas de mobilidade, a ver se resolve máis que a súa predecesora, enviaba unha carta ao ministro de Transportes, a Óscar Puente, na que marcaba todas as prioridades da Xunta de Galicia para Galicia, para manter unha xuntanza. E a verdade é que, con moita sorpresa, podíamos comprobar como nesa carta nada se falaba da modernización da liña de ferrocarril Ferrol-Coruña. A verdade é que foi unha sorpresa bastante decepcionante que nos levou a pensar que o mellor o que pasa é que o Grupo Popular só se acorda da necesidade de mellorar infraestructuras e de mobilidade na nosa cidade cando sirve para utilizarla como arma arroxadiza
A verdade é que pensando nesta idea e vendo como iniciaban a campaña electoral das europeas, na que tamén falaban da estación intermodal, que non estaba, que éramos a única cidade de Galicia que non tiña firmado o convenio, levounos a presentar precisamente esta moción. E o motivo é, pois, por unha banda, intentar animarlles a que, en lugar de utilizar os transportes e as deficiencias nos mesmos na nosa cidade como arma arroxadiza, pois igual se poderían animar a facer algunha cousa para solucionar esta situación. En primeiro lugar, o que queremos pedir é que insistan, que consigan, en lugar de utilizar isto como arma política, utilicen a política para que, cando a Xunta de Galicia vai a hablar das prioridades en materia de conexións, de infraestructuras, de transporte, non esqueza a liña ferroviaria. En segundo lugar, pois tamén animarlles a que, en lugar de utilizar o convenio da estación intermodal para o arranque de campaña do Partido Popular nas europeas, utilicen os cargos institucionais que ocupan, xa sea a alcaldía ou as reunións no Senado, para conseguir que este convenio se firme. Supoño que non será tan complicado agora que xa está o convenio de defensa asinado. En terceiro lugar, como mentras non chegue a estación intermodal, a estación de autobuses, vai a seguirse utilizando, o que queremos animarlles é a que se pasen por ali, se non pasaron, e vexan como está a cafetería pechada, os baños pechados con chave, todos os locais pechados, nunha situación lamentable. A verdade é que tampouco vi que o Grupo Popular fixera nada para solucionar a situación lamentable que ten a estación intermodal. Polo tanto, pois nada, pedirlles que, en lugar de facer política de confrontación co transporte e coas conexións, fagan política constructiva para que estas cuestións se solucionen. Nada máis polo de agora. Moitas grazas. Polo Grupo do BNG ten a palabra o seu voceiro, o señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, o noso motivo é moitísimo máis sinxelo, eu creo que bastante máis fácil de comprender por todos e por todas, e basicamente consiste en que creo que a estas alturas os veciños e veciñas desta cidade están fartos e fartas de cal é a situación das infraestructuras ferroviarias de saída desta cidade. Seguramente están fartas de moitas cousas e de moitos temas, pero se dá de algo deben estar cansos e cansas de aguantar os argumentos por parte dos partidos que teñen asumido responsabilidades no goberno do Estado e a complicidade que teñen soportado as súas organizacións políticas na cidade e no país respecto desta situación. Porque, claro, que agora se nos diga que se van a sustituir os trens que circulan polo traxecto Coruña-Vigo por Albias e que Ferrol vai a quedar excluído desa situación nun contexto de desmantelamento desas infraestructuras ferroviarias e que nos confina a ter que utilizar un transporte público que está en mans dunhas empresas que, grazas á Xunta, están precarizando o servizo do transporte por estrada, pois é evidente que o que está provocando é o illamento xa case que definitivo dunha cidade como Ferrol. E se isto lle sumamos que o modelo ferroviario que se ten implementado na cidade de Ferrol é un modelo colonial dunha única vía donde todo se fai pensando en chegar até Madrid e donde mesmo a xestión se fai de maneira externa, porque o que antes era Renfe se xestiona desde Madrid e que antes era FEBE se xestiona desde Asturias, porque creo que estamos chegando a un punto de que basta xa. Si temos un trazado de máis de 100 anos, si levamos 40 anos sin un mínimo investimento e se non podemos sair desta cidade de ninguna maneira, pois eu creo que chega un punto en que algunha decisión imos ter que tomar. E creo que vai sendo hora que tamén o goberno local e o alcalde a súa frente se poña, cando menos, diante desta reivindicación que creo que é común a todos os veciños e veciñas desta cidade. Porque non estamos a falar dun problema de tipo económico.
Creo que xa dicen en varias ocasións. No período 2000-2007 se invertiron 12.000 millóns de euros na renovación de infraestructuras ferroviarias no conxunto do Estado. No ano 2018, o Tribunal de Contas da Unión Europea afirmou que España recibiu 48% dos fondos da Unión Europea para desenvolver infraestructuras ferroviarias e que a asignación deses fondos se fixo exclusivamente con criterios políticos. É dicir, había diñeiro e hai diñeiro e únicamente a decisión e a vontade política foi a que decidiu a quen se lle asignaba e como se desenvolvían esas infraestructuras. Non é un problema técnico. É un pouco sorprendente que desde o Ministerio agora se nos diga que non se nos vai a presentar o estudo informativo que supostamente está feito porque hai que facer axustes económicos. Sinceramente, é que non é aceptable que se lle censure a posibilidade de valorar un estudo informativo que hai anos que debería que estar executado, non aprobado, senón e que agora se nos diga que non se presenta porque hai que facer axustes económicos. E, sinceramente, creo que a complicidade que se ten tido ao respecto desta situación ao longo das últimas décadas creo que é inaceptable. E creo que chega un punto que vai haber que decir que basta xa. Porque, sinceramente, aquel famoso pacto do Obradoiro, o feito de que se excluíra a Ferrol de a rede transeuropea de transportes, que por parte da Xunta de Galiza, recentemente, non fai falta recurrir á carta que se facía mención anteriormente. No ano pasado, no ano 2023, a Xunta de Galiza presenta un plan de transporte metropolitano onde exclúe a Ferrol e incorpora os trazados de Coruña e de Vigo de maneira exclusiva como ámbitos de desenvolvemento do transporte metropolitano. E que creo que a actitude que hai ao respecto da situación na que están infraestructuras ferroviarias na cidade é totalmente inaceptable. Tanto por parte do Partido Popular como por parte do Partido Socialista. E, sinceramente, creo que vai sendo hora de que empecemos a tomar alguna decisión ao respecto e que tomemos este problema en serio, non como unha especie de efeméride que cada ano vimos aquí, lo debatimos e nos vamos todos e todas para casa tan contentos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, vaya por diante que vamos a apoiar as dúas mocións. Creo que hai temas recurrentes na cidade que son como o da marmota, que se van repetindo. Un deles é infraestructuras, tanto ferroviaria, transporte por estrada ou gratuidade da P9, o dique para o sector naval, o dique coberto, o ciclo da auga, a penalización do centro, se mesmo no Diario de Ferrol ven unha efeméride de hai 20 anos, ou 25, non recordo ben, do señor Pitar Romero anunciando que a penalización ia ser para 2008, o señor Díaz Mosquera anunciou que ia ser para 2030, podemos establecer certo paralelismo entre as dúas declaracións, además, vendo do mesmo ámbito político, pois máis relevante se cabe. Ben, creo que o desprezo que se ten na administración central cara a nosa cidade, goberne quen goberne, queda de manifesto, pois, fora destas consideracións, en que temos unha infraestructura ferroviaria de 1913, que houbo diferentes reunións, reivindicacións, foros de debate, viaxes reivindicativas, que a día de hoxe estamos no punto de partida. Creo que, bueno, no noso mandato, por poñer un exemplo, que tampouco que se acadara gran cousa, porque o tren se como está, entrevistábamos coa ministra de Fomento naquel momento, coa señora Ana Pastor, e dixo que en Ferrol non había suficiente masa crítica para desenvolver unha infraestructura dese tipo. Tamén nos pode recordar a palabras recentes de outros ministros. Ben, creo que, evidentemente, o desenvolvemento de Ferrol como cidade, como centro do polo industrial e polo de habitantes do noroeste de Galicia pasa por ter esas infraestructuras que, a día de hoxe, como digo, non sufren máis que retrasos, excusas, e que creo que o que di o vocero do BNG comparto totalmente, quizáis sexa o momento de facer algo máis. Creo que, non sei o que, pero algo máis haberá que facer. E, por outra banda, non só a carencia do ferrocarril, que non podemos esquecer que, ainda que pareza que non pasa nada, existe un servizo público de transporte por autoestrada que é pésimo. Creo que aquí pouca xente utiliza esa conexión entre Ferrol e Coruña desa concesión de Monbús,
como dixo tamén o voceiro do Partido Socialista, agardamos que agora, sendo unha persoa de Ferrolterra á fronte desta consellería, extinto vicepresidente, creo que esa non o é, pero que igualmente terá esa competencia para mellorar o feito pola súa compañeira Etel Vázquez, que pouco ben fixo aos dereitos a un transporte público da cidadanía de Ferrolterra. Creemos tamén que a estación intermodal foi unha promesa, creo que nas últimas 3 citas electorais municipais por parte do actual alcalde, pero únicamente vencellada que gobernase o Partido Popular, o que di bastante do uso que se fai das institucións por parte de vostedes, pero que agora que se está gobernando e que teñen aí ese núcleo de poder tamén en San Caetano, que a estación intermodal espero que estea xa os bloques de hormigón preparados para construíla. En definitiva, vostedes teñen un axitador oficial que é a Autoridade Portuaria, que reivindica ese corredor ferroviario para traer coches de China, pero máis importante que iso creo que é ter transporte digno, público, sen atender a beneficios económicos, senón a déficits sociais para toda a cidadanía de Ferrolterra. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Polo Grupo Popular ten a palabra a súa voceira, a señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas, compañeiros e compañeiras de corporación. Un saúdo tamén a todos os veciños que están hoxe no Salón de Plenos e aos que nos están a ver dende a súa casa. Antes de nada, vou falar primeiro da moción do Grupo Socialista e logo da moción do BNG. Antes de nada, queremos agradecer ao Grupo Socialista que presente esta moción hoxe no Pleno, unha moción referente á problemática das infraestructuras para o transporte de pasaxeiros en Ferrol, pois dende o Partido Popular levamos moito tempo pelexando e loitando pola mellora das mesmas e, ademais, dame a oportunidade de pôr en valor todo o que se está facendo. E refíreme tanto ao tren, porque a modernización do tren da nosa rede ferroviaria é absolutamente necesaria, como a creación desa estación intermodal que suporá, obviamente, a mellora das instalacións da estación de autobuses. De feito, o 18 de xaneiro deste ano, o noso alcalde presentou co Grupo Parlamentario Popular no Senado unha moción relativa á problemática do transporte en Ferrol, porque, como recordarán, temos a sorte de ter ao noso alcalde representándonos en Madrid e facendo as reivindicacións necesarias para Ferrol. Do mesmo xeito, a semana pasada, o presidente da Xunta de Galicia, o señor Rueda, tivo unha reunión co ministro de Transportes na que falaron, entre outros temas, da problemática do transporte en Ferrol. E onte mesmo, o noso alcalde mantivo unha conversa tamén co ministro na mesma liña. Grazas ao señor Rueda e ao noso alcalde, as súas intervencións, temos pendente unha reunión co ministro de Transporte para falar de todos estes temas que atinxen a Ferrol e, obviamente, por suposto, estarán invitados todos os portavoces dos grupos dos partidos da bancada en frente. Dito isto, teño que dicir que imos solicitar a votación por puntos da moción do PSOE, porque se ben estamos de acordo no fondo do asunto, que é a mellora, obviamente, que necesita a nosa cidade no transporte ferroviario, no transporte de pasaxeiros en xeral, non estamos de acordo coa forma, porque unha vez máis o Grupo Socialista arremete contra a Xunta de Galicia dun modo miserable, porque no primeiro parágrafo está faltando a verdade, total e absolutamente, porque é absurdo dicir que a Xunta de Galicia non ten interese en Ferrol cando o ha demostrado xa tantas veces. Quero recordarlles que foi o señor Rueda o que xa fai tempo impulsou o estudio na Xunta de Galicia da electrificación das nosas liñas ferroviarias e do bypass de Betanzos, entre outras cousas. Quero recordarlles tamén que foi a Xunta de Galicia que fixo no ano 2019 os estudios previos para poñer en marcha a estación intermodal en Ferrol. A Xunta defendeu, defende e defenderá sempre a mellora do ferrocarril en toda Galicia e, como non, a mellora do ferrocarril en Ferrol. De verdade que a súa capacidade de olvido é
e digna de estudio, tanto de olvido do que dicimos os demais como do que din vostedes. Se tiramos agora nos de hemeroteca, que é unha cousa que eu nunca fixen, pero vexo que se fai moito neste pleno, un dos seus 10 acordos, señor Mato, de cidade que tiña vostede na súa campaña do 2019 era que o Ministerio de Fomento, a Xunta de Galicia e o Concello traballarían para mellorar a conexión ferroviaria de Ferrol co eixo Atlántico e coa Coruña. Estivo 4 anos sentado nesa silla. E onde están as melloras? Cantas veces cambiou de opinión, ademais, durante todo ese tempo acerca da urxencia ou non urxencia da estación intermodal? De quen é a culpa, entón? É a culpa da Xunta? É nosa culpa? Non, será a falta de dilixencia decidida por vostedes. É que me din da nota de prensa do 12 de novembro de 2022, apenas un mes despois de declarar a súa intención de presentar emendas aos presupostos do Estado por non incluir os temas do ferrocarril, emendas que nunca se presentaron. Bueno, pois, en canto aos argumentos que utilizan nesta moción, pois xa o hemos dicho. En canto á estación de autobuses, parece que a enfermidade da estación de autobuses é unha cousa repentina e non de anos. Eu creo que a estación de autobuses leva así moitos anos. Non é unha cousa que viñera con o noso mandato. Recordar con respecto á estación de autobuses que está a espera da actuación definitiva para poñer en marcha nela a estación intermodal, que depende única e exclusivamente do impulso da DIF e do Goberno Central. Pero, como xa lles adiante, imos votar por puntos, imos votar a favor 2 destes puntos e en contra un deles. Simplemente recordarlles un pouco por alusións ao que din o señor Reina, que é verdade que... Terá outro turno, señora Pieltain. Terá outro turno. Ah, pois vale. O recordo logo. Grazas. Pois, agora me perdín eu das intervencións. Sí. O señor Reina, polo Grupo Socialista. Ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Vou, antes de nada, moi boas tardes a todos os compañeiros e compañeras de corporación. Algún leva tempo pensando se son contas ou son contos. Eu diría que moitas veces teño a impresión de que son contacontos, máis que outra cuestión. Mire, señora voceira, a verdade é que eu sí que teño algunha memoria e tamén fun senador. Pode vostede comprobar e tirar de hemeroteca, porque xa lle teño dito en moitas ocasións que valoro moito a coherencia en política. E por iso eu fixen hoxe o que vostedes nunca farían, que é gobernando un goberno que está dirixido polo Partido Socialista, reclamar o que creo que é xusto para Ferrol. Mire, vostede falou aquí de cousas que seguramente non coñece, non lle vou a dicir que seguramente non tivo ocasión de velas, como foi ese estudo que vostede di que promoveu o actual presidente da Xunta, o señor Rueda, non? Pois, efectivamente, fixo ese estudo. Sabe que decía ese estudo? Ese estudo chegou xustamente cando eu, sendo senador, pedín naquel momento secretario de Estado de Transportes que me indicara que tiña previsto, e chegou un estudo feito de alguna maneira por unha empresa ben coñecida por todos nós aquí, coa que creo que vostedes traballan bastante. Decía que había un problema de demanda. Había un problema de demanda e que o que había que facer era, pois, verdadeiramente desenvolver algunhas actuacións que non eran tremendamente ambiciosas, dende logo, para reducir o tempo da viaxe en 10 minutos. O voceiro do BNG falou hai un intre dese estudio informativo, dese novo estudio informativo, que tiña moito que ver con buscarlle unha solución definitiva a esa conexión ferroviaria. A señora Ana Pastor, a min mesmo, me chegou a decir que Ferrol formaría parte do eixo atlántico. Vostedes gobernaron en España, en Galicia, dende hai moitísimos anos. Dende logo que a estación de autobuses non está mal hoxe. Leva estando mal moitísimo tempo. Seguramente tanto tempo como levan vostedes gobernando na Xunta de Galicia, e deso non se preocuparon. E por outro lado, tamén decirlle, señora Pieltain, que neses desacordos de cidade
eu dixen o que ia facer. E lle lembro que ese estudo informativo do que falaba o señor Rivas foi un estudo informativo que se lle pediu expresamente ao ministro. Por certo, ministra, naquel momento, esa mesma ministra foi a quen eu puiden interpelar persoalmente en Ferrol naquel intre cando veu a visitar a nosa cidade e lle preguntei se estaba na xenda naquel momento o señor Feijóo a conexión ferroviaria con Ferrol e me dixo que non. Os pasados días, señora Pieltain, os pasados días foron vostedes mesmos que nos dixeron o que ia ou non ia na axenda do señor Rueda nas súas conversas con non fomos nós, foron vostedes. E, dende logo, creo que non figuraba tampouco a conexión ferroviaria con Ferrol. E, por último, decirlle que eu sí que podo amosarlle, cando queira vostede teña interés, como van todos eses estudos informativos. Pero eso non ten nada que ver con que creo que as conexións ferroviarias están moi mal, as conexións de transporte público por carretera, e lembro que teñen vostedes todas as competencias, dende hai moito tempo, as poden exercer, e que o mantemento da estación de autobuses lle corresponde única e exclusivamente dende hai moitísimos anos a Xunta de Galiza. Creo que as cousas en política non se poden mirar sempre dende distintos puntos de vista. Hai cuestións como que a estación de autobuses este tremendamente en mal estado, onde hai moitísimos anos, que non son discutibles. Creo que en política tamén é moi importante deixarse de contacontos e asumir as competencias que uno ten en cada momento. Grazas, señora Pieltain. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, a nós nin o Partido Popular nos deu as grazas por presentar a moción. Non sei se é que teñen pensado votar en contra ou que teñen pensado facer, pero danlle as grazas ao Partido Socialista e despois cargan contra eles. Bueno, vexo que vostedes non teñen pensado rectificar nin asumir ningún outro tipo de actitude, pase lo que pase, van a seguir dicindo o moito que fixeron, máis ben o pouco que fixeron, tanto uns como a outros o deixaron de facer, e a situación está como está. Nos veñen a decir que temos un alcalde senador que fixo non sei cantas cousas para resolver este problema do tren. Bueno, mire, eu acabo de mirar agora na página web do Senado cantas foron as iniciativas que presentou de control ao goberno e impulso político. Foron 2, e unha en el pleno. A ver, iniciativas como parar un tren, tampouco. Se quedareu que como non hai tren, tampouco hai nada que parar. Pero, bueno, a cuestión é que vostedes sigan aquí dando voltas sobre o mesmo tempo, dicindo que si a responsabilidade de non sei quen ou de non sei canto. O caso é que durante todos estes anos ou décadas o Partido Popular e o Partido Socialista son os responsables da situación na que están as infraestructuras ferroviarias na cidade. E son os responsables de que cada vez estemos nun proceso de illamento cada vez maior. Xa yo dixen antes, se nos excluiu da rede transeuropea de transportes. O famoso Pacto de Badalou se quedou en nada. A planificación que ten a Xunta de Galiza para desenvolver un plan de infraestructuras de transporte metropolitano exclúe a cidade de Ferrol. Non encontro que tivo o Estado coa Xunta de Galiza, cando alguén era presidente, o señor Feijóo, entre Feijóo e Ábalos, a resposta que nos viñeron a dar na cidade da Coruña foi que a situación do tren en Ferrol, e isto foi no ano 2022 ou 2021, foi que se incluirán na agenda. Por favor, no 2022 que se incluirán na agenda. E que a actitude que teñen creo que é inaceptable. Que nos veñan a falar aquí de estacións intermodais. Cando non temos tren, home, un pouco absurdo. Primeiro resolvan, ou cando menos, tomen algún tipo de resolución para tallar o problema do tren e despois, se queren, falamos de estacións intermodais, que, sinceramente, se hai algún sitio onde isto se pode resolver de maneira fácil e sinxela, é cunha pasarela que as conecte. E seguramente xa temos unha estación intermodal, o que non temos é tren. E, por último, respecto ao estudo informativo, respecto ao estudo informativo, sinceramente, eu tamén me parece un pouco excesivo. Se nos ven a decir, hai escasos meses que ese estudo informativo estaba rematado, que se iba a presentar. E agora se nos ven a decir, pouco tempo despois, que hai que facer axustes económicos
E que, por tanto, mentre non se fagan eses axustes, non se nos vai a presentar ningún estudo informativo. Pois, sinceramente, creo que nin é de recibo, nin é aceptable por ningún dos que estamos aquí. Que se nos presente o estudo informativo que se teña desenvolvido, analizámolo, vemos cales son as cuestións que se poden mellorar, cales son as cuestións nas que haxa que facer modificacións e avancemos un pouquiño, porque, sinceramente, estamos totalmente paralizados e vostedes siguen con esta matraca de responsabilizarse uns aos outros e así levamos décadas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Nada, brevemente, únicamente dicir que cada vez que hai un tema que trascende das competencias deste pleno, a resposta do Partido Popular é facer unha publireportaxe das bondades da Xunta de Galicia, algo que realmente para nós non é acorde coa realidade. Por outra banda, tamén se argumenta que únicamente traballan por Ferrol, como se nós fóramos de Monfer ou de Vilarmaior, que aquí ferroláns pois todos traballamos por Ferrol. A intermodalidade eu creo que é conveniente saber para que sirve, para que unha persoa que ven en tren dunha localidade de Moeche ou donde sexa chega a Ferrol e teña unha combinación de autobús que é competencia da magnífica Xunta de Galicia, que a continuación a leve a Coruña. Esa intermodalidade que aquí non se dá porque nunca houve un goberno nin no Estado nin na Xunta que apostara por esta cidade en materia de infraestructuras. Creo que a única vez que houve unha confluencia de forzas Concello, Xunta, Estado foi no mandato do Partido Popular do ano 11 ou 15, unha ocasión que se perdeu, non porque fora o PP, senón porque coincidirán as tres forzas e que, por moitas bondades que nos vendan, vostedes non o fixeron cando tiveron a ocasión. Eso hai que salientalo porque é a única realidade palpable. Por moitos estudos de electrificación, etc., non hai tren. O sea, eso é a realidade, é que non hai tren. Moitas grazas, señor Suárez, sobre todo por axustarse aos tempos. Turno agora para o Grupo Popular. Ten a palabra a súa voceira, señora Piltain. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Rivas, en primeiro lugar, quero dicir que mea culpa porque non mirei o tempo e adiqueille demasiado probablemente a moción do PSOE. Estropeume a sorpresa porque imos votar a favor da moción que presentaron vostedes íntegramente. E simplemente dicir que unha suxerencia, que cando presentemos algo que sexa en favor de Ferrol, como é a moción do PSOE, a moción do Bloque Nacionalista Galego, que para a mellora do transporte, deberíamos deixar, como ben dicía o señor Reina, de lado, a un ladiño aparcados as nosas diferencias, non adicar o tempo a dicir de quen é a culpa, de que non é a culpa. Eu se fixen esta defensa foi precisamente porque vostedes, o Grupo Socialista, na súa moción comenzan dunha maneira bastante agresiva, pero, bueno, como xa lles adiantei, nosotros somos fiéis ás nosas conviccións e imos votar o mellor para Ferrol e precisamente pois votar a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego e de 2 dos 3 puntos da moción do PSOE. Moitas grazas. Moitas grazas. Turno de peche dun minuto polo Grupo do BNG. Señor Rivas. No, porque é o revés, de maior representación a menor. A ver, xa saben que isto non o escribimos en ningún sitio, pero é un tema de tradición. Bueno, señor Rivas, leva 15 segundos, Ah, bueno. No, contento non, ten que quedar vostede. Pois polo Grupo Socialista, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, xa lle dixen, señora voceira, que todo é un contacontos. Vostede vai a votar o mellor por Ferrol, non. Vostede vai a votar o que ten responsabilidade do Goberno Central e non vai a votar o que ten responsabilidade íntegra a Xunta de Galicia. Pero, en todo caso, eu creo que, como a vostede, creo que hai en algunhas cousas nas que é importante contarlle a xente a verdade, non? É dicir, eu non nego que non fora quen de resolver o problema do TEN, pero por eso lle decía, faga vostede o mismo que fago eu. Cando veñan asuntos que sean importantes para Ferrol, como, por exemplo, que a estación de autobuses ou que o transporte interurbano por estrada non funciona ben,
faga o favor de votar a favor. Se non, vou a ter a impresión de que vostede nin contas nin contos, conta contos. En todo caso, moitas grazas polos dous puntos da miña moción que vostedes van a votar a favor. Moi ben, imos a votar, entón. En primeiro lugar, entendo que acepta a votación por puntos das palabras do voceiro do Grupo Socialista. Vamos a separar o punto 1, en primeiro lugar. Despois votaremos o punto 2 e 3 da moción do Grupo Socialista, conxuntamente, e despois a moción íntegra do BNG. Parecelles 3 votacións. Moi ben, pois punto 1 da moción do Grupo Socialista, votos a favor, votos en contra. Quedaría rexeitada por 13 votos en contra e 12 votos a favor. Puntos 2 e 3 da moción do Grupo Socialista, votos a favor. Queda aprobada, punto 2 e 3 por unanimidade. E punto 14, moción do BNG, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Moitas grazas, señora secretaria. Pasamos á seguinte moción, que, se non me equivoco, é o punto número 11. Sí. Para a defensa da moción ten a palabra o voceiro do Grupo Socialista, o señor Nato. Pois moi boas tardes de novo. Bueno, eu creo que esta moción resposta a algo que ven sendo unha tónica habitual, algo do que teremos que falar despois, xustamente neste mismo pleno. Isto, basicamente, é pois esa incapacidade que temos como oposición para nin tan sequera ter a máis mínima información en tempo e forma. Eu quero lembrarlles a todos vostedes que temos o mismo mandato democrático que vostedes teñen, con responsabilidades distintas, pero todos os que estamos aquí sentados fomos escollidos pola cidadanía para representar o noso papel. Como xa teño dito, creo que en democracia é importante, polo menos, preservar as formas. Eu creo que este pleno, cada vez máis, ao longo deste mandato, está perdendo en moitas cousas as formas. Este grupo leva pedindo dende hai moito tempo información acerca dun tema que é crucial para a nosa cidade, como é o tema da auga. Eu creo que todos somos coñecedores da situación que ten Emafesa, a empresa mixta que temos na nosa cidade, e todos temos tamén coñecemento das decisións que tomou este goberno recentemente en relación con esa subida da taxa que ronda unha media dun 40% para os usuarios. Hai algo que me gustaría que estivera o señor alcalde aquí, porque el é testigo de que eu en moitas ocasións pedín a súa opinión cando gobernaba en relación con este asunto que me parecía preocupante. Lamento terme enterado de algunhas cousas que me sorprenderon bastante. Me sorprendeu moito, por exemplo, pois que houbera algo que se negou, un principio de relación de suspensión nun tribunal no xulgado contencioso administrativo en relación con unhas demandas lexítimas que votamos todos neste propio pleno en relación co Concello de Narón. Non se guardan nin as máis mínimas expresións de democracia comunicando a este pleno que se tomou esa decisión, que o mellor ata poderíamos compartir. Non o creo, pero poderíamos compartir. E, polo tanto, teño que vir aquí, a este pleno, e utilizar esta moción simplemente para facer o traballo que, como voceiro do Grupo Socialista, teño que facer. A miña preocupación ten moito que ver con que aquí se trouxe unha subida de ordenanza con carácter lineal
e ninguén nos dixo en que situación se encontra pois esa resolución desa débeda que no momento, na última ocasión na que se trouxo este pleno esa débeda con Narón xa sobrepasaba os 3 millóns de euros. Non? Tampouco sabemos nada de se van a traer a este pleno as contas ou cando se van a traer. Entón se toman decisións judiciais que non se poden tomar con alegría. Eu quero saber en base a que informes xurídicos ou con que motivación se tomou esa decisión. Non? Dende logo tamén nos deixamos licitados ou en proceso de licitación uns caudalímetros que determinasen escrupulosamente as cuantías de reparto para cada un dos concellos. Tampouco sabemos nada, nin se trouxe información ningún aos plenos, nin siquiera se utilizou a xunta de voceiros para saber e determinar en que situación se atopaban. Por lo tanto, esta moción, alén de que ten que ver con unha problemática pois que creo que todos coñecemos, ten moito que ver con como vostedes, con maioría absoluta, están levando ao seu xeito de facer política. E, por lo tanto, eu creo que compre aquí, neste pleno, non, facer esas dúas reclamacións. Primeiro, que nos aporten esta información que solicitamos e, segundo, pedirlles encarecidamente que cambien as formas de facer política. Máis nada. Grazas. Moitas gracias, señor Mato. Polo Grupo de Ferrol en Común, ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas. Ben, pois, a auga, xa falamos do tren, agora da auga. Creo que a situación, máis alá da problemática da auga, o que se debe analizar é a atitude do goberno municipal respecto a un tema tan importante que agardamos máis pronto que tarde que sexa xestionado de forma íntegra polo Concello de Ferrol. No 2030 vence esa concesión e vai pasar a titularidade municipal. Por lo tanto, estamos noutro tema que vai trascender dun mandato en o que se están a tomar decisións de forma opaca, porque eu creo recordar que en anteriores gobernos, non só no anterior, senón no anterior do anterior, en todas as comisións de urbanismo e servizos se pedían constantemente as actas, os convocatorias, os acordos dos consellos de administración da empresa mixta de augas, e a día de hoxe nós non temos constancia de ningún orde do día, ningunha convocatoria, e moito menos do contido deses acordos que se adoptan no seno do Consello de Administración, que entendo, ou quero entender, que onde se tomou a decisión respecto á suspensión do procedimento judicial con Concello de Narón. É certo que, en la que con noso voto en contra se tomou a determinación de establecer ese procedimento judicial co Concello veciño, non somos partidarios, sempre fomos, do diálogo e a tratar de buscar fórmulas de acercamento, pero tamén é certo que, dende un punto de vista democrático e transparente, aínda que teña maioría absoluta, o lóxico, máis ben case que obrigatorio, sería traer esa decisión a un pleno que vostedes queren facer inservible. Baste ver a orde do día ordinaria e comparalo coas ordes do día das diferentes xuntas de goberno que celebran todos os luns, pero creo que vostedes son os que conforman esta orde do día, son os que teñen a potestade discrecional de incluir puntos ou sacalos da orde do día e deciden intencionadamente que este tema non sexa cuestión de debate. Respecto ás contas de Mafesa, que votaron en contra nos últimos 8 anos, igual non exaxero 10 veces, agora non se atreven a traelas porque, evidentemente, non van a cambiar ningún cero, ninguna coma. Creo que esas cuestións que tanto denostaron cando eran oposición están a reproducilas como goberno e non queren caer nesas contradicións. Evidentemente, a solución que vostedes buscan a crise que ten a empresa mixtas de augas de Ferrol é a suba de impostos. É a única solución real que adoptaron ata o día de hoxe. Buscan culpables, evidentemente ninguén eluda a súa responsabilidade, pero de cara ao futuro e ao presente, dende que vostedes gobernan, a única decisión que coñecemos respecto á xestión da auga é que subiron a taxa de abastecemento a toda a cidadanía de Ferrol. Esa é a súa única decisión, porque desa suspensión
xudicial que chegaron no procedimento contencioso entablado co Concello de Narón, non sabemos nada máis que está suspenso, non sabemos nada de se hai un principio de acordo, se hai posibilidades, se non hai posibilidades, e tamén quero recordar que tradicionalmente estes temas son tratados en xuntas de voceiros porque son temas que, como se dixo, pois trascenden un mandato, son problemas estruturais do Concello e que creo que merecen un debate conxunto. Bueno, esa é a atitude e o camiño que decidiron tomar, remando por Ferrol, nun gran barco, pero relegando a posición a unha Zodiac detrás a mirar nada máis. Moitas gracias, señor Suárez. Polo BNG, ten a palabra o seu portavoz, o señor Rivas. Grazas, señor Díaz. Ben, eu creo que estamos diante dun problema cada vez maior, nunha especie de bola de neve que arrastramos desde o mandato do Partido Popular, nunha especie de fuxida cara adiante ao respecto de como se xestiona a depuración, o saneamento e o ciclo completo da auga na cidade de Ferrol, e parece que seguimos nesta especie de fuxida cara adiante sin cando menos pararse a pensar por que temos chegado até aquí. E a realidade é que, sin aquel mandato, o facernos cargo dunha depuradora que non podía funcionar, de asinar un convenio con Augas de Galiza que nos obriga a ter que costear o saneamento do Concello de Narón, a ter que pagar unha infraestructura declarada de interés xeral e a ter que asumir uns custes exorbitados de electricidade e uns custes que non nos corresponden, pois quizás deberíamos empezar a pensar que o problema está aí. E que non parece moi normal que ano tras ano vostedes traian a este pleno municipal unha adenda que supón que sigamos renovando ese convenio que neste caso, en concreto, nos obriga a ter que pagar a depuración que Narón considere que non lle corresponde abonar. Mesmo nas taxas que vostedes decidiron incrementar o seu custe, se explicita que unha das partes que estamos a pagarlle é o beneficio industrial que Mafesa cobra polo saneamento da depuración de Narón. É dicir, nós estamos a pagarlle o beneficio industrial que Mafesa debería recibir do Concello de Narón, porque como Narón non ten ningún tipo de relación con esa empresa Mafesa, temos que pagarlle nós eses custes. E o sorprendente é que, independentemente da situación na que se atope a empresa, o sorprendente é que a vostedes non se lles pasa pola cabeza romper ese convenio ou, cando menos, as cláusulas que obrigan a que os veciños e veciñas desta cidade teñan que asumir os custes vinculados ao saneamento dunha depuración do Concello de Narón. E é evidente que se vostedes non teñen ninguna intención de facer isto, terá algunha motivación. Algunha delas xa mencionamos neste pleno municipal. Para vostedes a prioridade é sanear as contas de Mafesa. E se teñen que subir as taxas, as suben. Se teñen que cargar sobre os veciños e veciñas o custe de todo iso, o cargan. O importante é que esa empresa poida ter viabilidade económica para o futuro e que non teña esas perdas. Será que vostedes algún tipo de complicidade ou algún tipo de compromiso coa parte privada desa empresa terán. E a outra parte ten que ver con que aquí hai administracións responsables, tanto a Xunta de Galiza como a administración estatal. E a ninguén de vostedes se lles ocurre pensar que a Xunta de Galiza, que nos entrega unha infraestructura que non funciona, a Administración Estatal, que asina un convenio con este Concello, que asinou vostede, señor Rei, no seu momento, supostamente para pagar exclusivamente un 10% dunhas obras declaradas de interés xeral e que agora supoña o 25%, que ademais a COES nos reclama uns importes que non deberíamos ter abonado, a ninguén se lle ocurre, cando menos, revisar esa xestión, como tampouco a ninguén se lle ocurre, preguntarse por que a COES licita a xestión deses interceptores e desa depuración neste Concello. E o único que se lles ocurre é desenvolver procedementos judiciais para non se sabe exactamente que fin, establecendo unha relación cada vez máis difícil co Concello limítrofe que é o Concello de Narón. E, por tanto, parece obvio que o primeiro que teríamos que facer é, cando menos, cuestionar o inicio do problema. E se o inicio do problema é un convenio
que nos carga sobre a nosa responsabilidade. Todos os custes derivados da xestión desta depuración, sexan do Concello de Narón, sexan da Coaes ou mesmo sexan de Augas de Galiza, pois parece que non ten moita lógica que sigamos mantendo ese convenio, esas adendas que vostedes aproban de maneira recurrente e cando menos a Administración Autonómica se faga responsable da titularidade de unha infraestructura que da súa propiedade, mentras non se constitúa ese suposto entre supramunicipal que poida facer unha xestión conxunta desta infraestructura que non nos dá servizo exclusivamente a nós, sino que é copartícipe o Concello de Narón. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rivas, polo Grupo Municipal Popular. Ten a palabra a señora Sanjurjo. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, señor Rivas, unha cousa máis di que rompemos convenio, pero é que o gran problema é que non existe convenio con Narón para a Deputación. Ese é precisamente o gran problema. Vostedes saberán por qué. Señor Mato, imos proceder a contestación punto por punto os 6 puntos. Primeiro, explicacións referidas ao suposto desestimento e suspensión da reclamación xudicial. Bueno, o eu entendo que é unha errata porque non se pode desistir e suspender ao mesmo tempo. Se se desiste xa nada hai que suspender e se se suspende, pois non se pode desistir. Lle contesto non obstante, non hai desestimento, sí que hai suspensión. E o que hai é un contacto permanente deste goberno co seu abogado, que é o que aconsellou explorar todas as posibilidades para chegar a un acordo fora do proceso xudicial. Liquidacións ano 2022 e 2023, pois chega vostede tarde. Bueno, tarde tamén chegou cando trouxo despois de 3 anos a primeira liquidación. Da igual. Efectivamente, xa se lle deu a orden ao servizo pertinente para que elabore cos datos fidedignos e adecuado aos porcentaxes e aos términos económicos que correspondan ás liquidacións. E en breve se levarán a este pleno. A auga en alta. Lle recordo, señor Mato, que estes convenios prevén unha prórroga tácita que en este caso abarca hasta o 2027. Estamos, tamén lle recordo, no 2024. E en 6 anos, que eu saiba, nós non gobernamos, nin fomos nós os que acordamos por desidia, uso a palabra que usa vostede na moción, desidia, tácitamente. Non obstante, someteremos a informes xurídicos a procedencia ou non e en que medida é posible poder revisar eses convenios. Os caudalímetros, señor Mato, se vostede ten algunha información, oiga, pois lle agradeceríamos que non la faga chegar, non se xa vostede tan misterioso, caramba, e comparta a información se é que a ten. Se non ten ningunha, mire, lle conto eu, porque eu estiven reunida hai uns poucos días para facer seguimento do tema dos caudalímetros. A recepción da obra se fixo o mes pasado, o mes de abril. Os técnicos teñen previsto liquidar a obra no mes de xuño, que é cando contan ter a certificación final. Según nos din, a obra executouse conforme ao proxecto. Polo tanto, ao terse feito a recepción da obra o mes pasado, os técnicos explican que estas poucas semanas de mostras de datos son absolutamente insuficientes para sacar conclusións definitivas. Se necesita unha mostra suficiente para que os resultados da mostra sexan representativos e sirvan para sacar conclusións. Vostede é químico e isto o sabe ben. Instar ao Goberno a traer as contas, así como os orzamentos pendentes correspondentes á empresa pública e Mafesa para a súa aprobación. Bueno, hoxe din empresa pública, e que vostedes depende do día, un día din que é pública e outro día din que non. Bueno, varias cousas, en concordancia co punto 1. Pode ser tamén unha rata de transcripción, porque contas e orzamentos pois son dúas cousas totalmente distintas, o que no seu caso hai que traer a este pleno para fixación de posición, non para aprobación, porque as contas apróbanse no seno da Xunta Xeral de Mafesa. Polo tanto, fixación de posición son as contas.
Os orzamentos non proceden traerse aquí, posto que se formulan e se aproban en Consello de Administración. E aí a declaración de bondade é individual dos conselleiros. Ademais, señor Mato, non tería sentido, vostede comprenderá, xa sabemos que vostedes non son moi expertos en orzamentos, pero entenderá que aprobar orzamentos no ano 2024 para que teñan vixencia no ano 18, 19, 20 e 21, pois non é moi ortodoxo. En calquer caso, as contas, non contacontos, nin contos, as contas se trarán en plazo e forma conforme o que fixa o texto refundido da Lei de Sociedades de Capital, que é antes do último día de xuño. E derogar, último punto, derogar as tasas derivado da desidia, leo o que din vos, derogar as tasas derivado da desidia no referido á situación da empresa de augas. Bueno, aquí son honestos. Se ve que de cando en vez teñen un momento de autocrítica e recoñecen que estamos onde estamos pola súa desidia de todos estes anos. Eu lles felicito polo momento de autocrítica e recoñecemento da situación a que nos trouxeron a todos os ferroláns. Sabemos que non o fixeron con mala intención, vamos a dar por bueno que non souperon facelo doutra maneira e imos mirar cara adiante. Derogar a tasa que acaba de aprobar. Enteráronse vostedes que xa non é unha tasa, non? Debe ser outro error. Enteráronse de que agora se chama prestación patrimonial de carácter público non tributario. Bueno, este error é un error pequeno, non están vostedes acostumbrados a facer ordenanzas. O que si é grave, señor Mato, é que nos diga que o incremento na prestación patrimonial é para compensar as pérdidas que vostedes acumularon estes anos, os 6,6 millóns de euros. A ver, isto sí que é grave, é que claro, é que se estamos neste punto tan atrás, é que eu non teño minutos suficientes para poder explicarlles isto, a un goberno que estivo gobernando 4 anos. E xa remato. Primeiro, non hai ningunha tasa que se acabe de aprobar. Vostede non presentou alegacións, o seu grupo non presentou alegacións, e foi o martes o último día, o digo por se pensaba que chegaba a tempo, o tempo acabouse. Xa está vostede fora de plazo. E se non presentou alegacións, pois quer decir de toda a vida que están de acordo. Apróbanse para equilibrar gastos e ingresos anuales, xa remato, non para cubrir débedas acumuladas. As débedas acumuladas non aparecen no estudo de costes. O que hai que facer o que vai facer esta actualización de tarifas é reequilibrar a situación da empresa a futuro, para que a empresa deixe de perder e se equilibren ingresos e gastos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Segundo turno, polo Grupo Socialista, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Ve, señora Sanjurjo, como se poden dar información se un quere, inda que ya preparen. Pero eso é o que tería que ter vostede feito cando yo pedimos. Concretamente, mire, este escrito é do 9 de maio. Ese pretendido acordo xudicial é de febreiro. Eu tiven que escoitar e ver e ler nos medios de comunicación a propia concelleira que fixera as declaracións dicindo que eso non era así. E así é como vostedes entenden isto. É lamentable, pero é así. Por certo, vostede dixo que iba a traer as contas en tempo e forma. Pero cales? Que vai a traer de toda a década? As que levan votando sistemáticamente vostedes en contra. Señora Sanjurjo, mire, eu vou facer a vostede en concreto unha recomendación. Un pouquiño menos de soberbia. Os orzamentos de Mafesa teñen que vir a este pleno. As contas de Mafesa se levan votando de toda a vida neste pleno. E mire, se eu lle pregunto por a cuais é porque respeto profundamente esta institución. Porque como comprenderá, tal e como figura na moción, que vostede seguramente nin leu, fun eu como alcalde quen trouxe este pleno elevar xustamente ese contencioso contra unha empresa pública do Estado que se chama Quaes. Cando vostedes fagan iso, eu empezarei a pensar que vostedes sí que pensan en Ferrol. E lle lembro que gobernaba o Partido Socialista Obrero Español en España, señora Sanjurjo. Por lo tanto, menos soberbia, que eu veño a este pleno a pedir explicacións de algo que o señor alcalde no meu mandato coñecía cada día, cada cambio que se daba, cada estudo que se contrataba. Sabe por qué? Porque eu sí que estaba preocupado
porque os cidadáns de Ferrol non tiveran que pagar máis do que tiñan que ter pagado. Foi o meu goberno o que controlou eses caudalímetros que se acaban de colocar, señora Sanjurjo. Fomos nós que nos trouxemos ao pleno esa decisión. Fomos nós que nos decidimos facer un estudo para saber cal era o reparto de custos, porque non había. Vostede, señora Sanjurjo, ten que ter un pouquiño menos de soberbia, porque se vai equivocar 1 e 1000 veces neste pleno. Esta información a tiñamos que ter en comisión, señora Sanjurjo. Así funcionamos dende toda a vida, especialmente nun tema tan complexo como este. E sí, lle vou a dar algunha información. Os primeiros datos que arroxan eses caudalímetros parécense moito máis ao que presentamos nos no noso estudio do que levábamos pagando tantos anos. Non é ese 70-30 que estábamos a pagar. Os primeiros datos arroxan un valor bastante máis parecido ao que reclamamos nós. Polo tanto, menos soberbia, señora Sanjurjo. Todos aquí estamos traballando por Ferrol. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, señora Sanjurjo, se vostede non sabe que temos un convenio con Augas de Galicia para a xestión da depuradora, creo que temos un problema. Entendo que sí que o sabe, pero se vostede considera que non temos un convenio, temos un verdadeiro problema, porque no fondo a situación que levamos vivindo desde que o Partido Popular se fixo cargo desa infraestructura e temos que asumir os costes da depuración de Naronte, fácil solución. E basicamente excluir, cando menos, esa cláusula dese adenda que vostedes traen cada ano e que aproban, votan a favor, estén no goberno ou estén na oposición, non sei como lle chama vostede a iso, esa cláusula que fai que os veciños e veciñas teñan que pagar a depuración do Concello de Narón. Teñen que pagar o beneficio industrial que se xenera pola xestión desa depuración por parte da empresa Emafesa. Se soluciona facilmente. Rompan vostedes ese convenio, modifiquen esa cláusula e que nós paguemos o que teñamos que pagar e que o Concello de Narón pague o que teña que pagar. Que Mafesa lle cobre ao Concello de Narón, deixen de actuar de testaferros da empresa Mafesa, ou que lle cobre a Xunta de Galiza, ou que lle cobre aos de Galicia, ou que lle cobre a Coes, ou que lle cobre o Ministerio, ou quen lle queira cobrar. O que é absurdo e evidente que vai en contra dos intereses dos veciños e veciñas desta cidade e que vostedes sigan avalando, é certo que tamén foron os autores e as autoras desta proposta, pero que despois de 10 anos vostedes sigan avalando que sexamos nós que teñamos que asumir eses custes, pois sinceramente non é moi aceptable, a non ser que detrás diso o que haxa un interese evidente en garantirlle a empresa Emafesa que teña uns beneficios permanentes e constantes ao longo de todos os anos nos que desenvolva a súa actividade. Eso sí, os compromisos adquiridos supostamente polo Partido Popular e esa empresa no momento en que se desenvolveu o protocolo de execución contentada para poder permitirlle xestionar esa depuradora como é o saneamento rural, eso sí que non se lle exixe ningún tipo de responsabilidade para que o execute, como tampouco se lle pide que pague o canon que ten que pagar. É evidente que o Partido Popular traballa para quen traballa, pero creo que vai sendo hora de cando menos modulen un pouco os seus obxectivos e a súa maneira de actuar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Sanjurjo. Pois, moitas grazas, señor alcalde. E, bueno, xa para rematar, señor Rivas, que non sei, porque a veces fala, eu non entendo. Eu non sei se confunde vostede os convenios. Claro que temos convenios con Agua de Galicia. O que non temos é convenio con Narón para a depuración. Pero, bueno, eu falo unha cousa e vostede escoita, pois, o que quere. Comentáronnos tamén, señor Mato, o personal da empresa Coes, que nas últimas actas, pois, non se firmaron. Non sei por qué vostede, que era o encargado de firmar as actas, pois non as firmaron. Eu preguntei por qué, pero porque como na comisión de seguimento ia vostede, pois como antigo alcalde de Ferrol, tal vez poida explicarnos hoxe por qué non quixo firmar as actas xusto antes de irse. Bueno, xa sabemos, é verdad, vense usted arriba e, bueno, ponse intenso. Xa sabemos que vostede tiña dous temas como dicir, apadrinados, non?
e a Autoridade Portuaria Mafesa. Bueno, pois vaya por Dios, que os dous temas que tiña vostede así como tal, apadrinados, pois non os resolveu ningún. Nos seguimos tendéndolles a man, unha man que se negan a coller, nos lle tendemos a man dunha maneira honesta, xenerosa e sinceira, porque lles deixaríamos participar con nós neste novo ferrol que estamos construindo entre todas e todos, porque aquí non sobra nadie e aquí todo o mundo é ben recibido. Estaremos sempre esperándolles, coa esperanza de que algún día deixen de poñernos palos nas rodas e participen da ilusión de traballar todos xuntos por Ferrol. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Para pechar, señor Mato. Señora Sanjurjo, usted y yo tenemos la misma edad. Yo creo que el un globo, dos globos, tres globos que hace usted aquí, lo conocimos los dos. Pero mire, este asunto es muy serio. Si no hay necesidad de hablar, si no se quiere escuchar. Ahora, cuando usted dice lo de tender la mano, señora Sanjurjo, creo que en este pleno sí hay algo que queda claro, que ustedes solo nos tienden la mano para agarrarnos el cuello. Por lo tanto, mire, eu creo que hai que vir este pleno coas cousas preparadas e entendidas, sobre todo. Eu creo que hai que vir coas cousas preparadas e entendidas. Creo que o asunto da auga, é verdade, nos condiciona moitos. Vostedes gobernaron, unha boa parte dos anos de democracia, contribuíron a que a situación de Mafesa sexa a que hoxe. Se quere vostede saber algo respecto a Mafesa, vostede sí que ten tranquilamente, non me tenda a man, simplemente chámenme e me pregunte que era o que eu facía co que hoxe é o señor alcalde, o señor Rei Varela. Lle pido o mismo trato. Mais nada, moitas grazas. Moi ben, pois rematado o debate da moción, procedemos á súa votación. Votos a favor, en contra. Queda rexeitada por 13 votos en contra e 12 votos a favor. Pasamos á seguinte moción, señora secretaria. Leo, alcalde. Leo. Vale. Moción dos grupos municipais socialista, Bloque Nacionalista Galego e Ferrol en Común relativa á falta de información e transparencia do goberno municipal. Moitas grazas. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois esta moción que vimos de presentar os grupos conxuntamente porque estamos reiterando en máis dunha ocasión pois que neste concello está a suceder algo que non sucedeu nunca. Nunca. É dicir, eu creo que, como lles comentaba anteriormente, é dicir, lles vou a poñer un exemplo desta semana. Vostede asinou un protocolo con autoridade portuaria e eu agardo que non tarde tanto, que non tarde o mes e medio en coñecelo eu, que tardei en coñecer o protocolo xustamente do que estaba falando antes, referido pois a auga ou a calquera cuestión que suceda pois neste concello. Especialmente porque eu entendo que vostedes teñen a legitimidade de levar e a responsabilidade de levar a iniciativa política, pero, dende logo, eso non pode converterse en un impedirnos o resto pois poder saber en que condicións está asinando un protocolo coa, non sei, coa conselleira de Política Territorial ou simplemente non saber en que condicións está a contratar o personal neste concello. Eu creo que no noso mandato fixemos, éramos solamente 8 concelleiros, xuntas de voceiros moi numerosas, para cousas de todo cariz.
hoxe neste mesmo pleno, pois veu un punto da orde do día que foi cambiar o nome dunha rúa. Lembrarán vostedes daquela que eu, pois home, nunha xunta de voceiros discutín en moitas ocasións si cambiar ou mudar, non mudar, tiña contido. Eu creo que vostedes teñen que facer unha reflexión. E o digo porque, señor alcalde, eu e o meu grupo votamos favorablemente a reorganización municipal en coherencia coa nosa proposta do mandato do señor Vicente Irisarri, que entendíamos que era boa para Ferrol. Señor alcalde, hai información básica de cousas que vostede mesmo presenta, que hoxe mesmo a oposición non ten. Vostede cree que ese é un xeito democrático de gobernar este concello? Vostede cree que iso non é para que os tres grupos políticos estemos aquí reclamándolle o poder facer o noso traballo, poder saber cal é o protocolo de acordo para o saneamento do rural? Lembran cantas veces yo pedín? Por rexistro, cando falei con vostedes, neste pleno, tardei para coñecer o contido. Canto tempo tardei? Eu creo que cando nós tomábamos acordos nas xuntas de goberno, ao día seguinte estaban eses acordos con eses expedientes e con todos os protocolos a dispor de todos os grupos políticos. E, polo tanto, señor alcalde, lle vou a decir o mismo que dixen na prensa cando me preguntaron. Vostede confunde a maioría absoluta co absolutismo e ten que trasladarlle, por si non o sabe, que hai un mínimo de normas democráticas neste concello que hai que cumplir. Por si non o saben, o resto dos concelleiros que, mellor por descoñecemento, non o saben. Isto é grave, señor alcalde. Ten vostede que tomar conta e, dende logo, teñen vostedes que mudar as actitudes que teñen co resto de voceiros e co resto dos grupos da oposición. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato, polo Grupo Municipal do BNG para a defensa da proposta. Ten a palabra o señor Rivas. López, disculpe. Moi boa tarde e noite a todos e todas. A transparencia hoxe en día é o indicador fundamental da calidade dos gobernos que aspiran a considerarse democráticos. É necesario esa transparencia para que a cidadanía poida exercer adecuadamente a súa valoración e a unha verdadeira intención participativa. Na Carta dos Dereitos Fundamentais da Unión Europea, nos seus artigos 41 e 42, recoñécese o dereito da cidadanía europea a unha boa administración e a acceder aos documentos das diferentes institucións europeas. O éxito de políticas de transparencia depende de que a información sexa accesible e disponible para todos os usuarios, e dentro destes usuarios están os grupos da oposición. Esta é unha realidade que pouco ou nada se asemella ao que pasa neste concello. Dende a entrada en vigor do regulamento das chamadas grandes cidades, parece que cubriu este concello dunha gran capa negra opaca sobre os asuntos de calquer índole, tanto importantes e de calado como os demais mundanos. Capa que non é máis que unha cobertura dunha xestión basada na imposición, no absolutismo e no caciquismo. Pero vostedes eríxense nunha realidade paralela que se crearon a de pensar que como teñen maioría absoluta, todos os ferroláns queren o mesmo que vostedes. E iso non é así. Vostedes representan a unha parte dos ferroláns e que nas pasadas eleccións sacaran unha maioría absoluta non lles dá dereito a non contar co resto de partidos políticos, como que compoñen esta corporación municipal, así como dos diferentes entes que conforman a administración local. Este goberno, no pasado pleno, aprobou, diante de familias deste concello, que se ian levar os pregos de comedores, tanto a Comisión Informativa como do Consello Municipal Escolar, para facer achegas. Pero que fixeron? O que hoxe lle reclamamos aquí, que haxa transparencia e que non se aprobe nunha xunta de goberno sen dar ningunha acción á oposición a facer achegas. Do mesmo xeito, cando se aprobaron os orzamentos, o noso grupo presentou 40 emendas das que non aceptaron ningunha e por riba sen dar algunha explicación. Quítasenos a palabra en comisións, cercénasenos por poder debater os temas que consideremos por pleno, cun máximo de 2 mocións, sen ter en conta cal poden ser os problemas da cidadanía.
E o que lles estamos a pedir aquí non é algo que só lles acontece aos partidos da oposición. Estánllo a facer tamén aos traballadores e traballadoras desta casa e aos seus representantes cando toman decisións unilaterais en aspectos que lles atinxe e afecta como empregados e empregadas públicas. Esas traballadoras e traballadores que tanto se lles enche a boca de darlles as grazas polo seu traballo realizado, pero cando máis tarde se trata de negociar calquer tema, aí vostedes corren ese tupido velo opaco do que falamos con anterioridade, onde só se fai e desfai o que vostedes queren, sen atender as razóns ou explicacións que non leven a muletilla final de na seguinte comisión se dará información. Por iso é que solicitamos un cambio de rumbo para que todos podamos facer o noso traballo, a nosa labor. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señora López. Señor Suárez. Soy yo. Moitas grazas. Ben, aquí, pleno tras pleno, temos que aguantar os versos da señora Sanjurjo, afirmando glosando o bonito que sería que traballásemos todos conxuntamente por Ferrol e los ferrolanos. Eso dista moito do que acontece no día a día deste Concello, tanto nas comisións que se convocan cada semana, como nos plenos, como nas mesas de negociación, como nos anuncios mediáticos que se fan nas rodas de prensa, e a realidade é que eso non é casual. Eu creo que sacando di esas cousas aos seus propios compañeros de bancada toman a cachondeo. Porque o feito é que a súa vontade política, porque así se demostra obxectivamente, é non trasladar información a ningún dos grupos, só se traslada cando está publicada xa nun diario oficial, e así foi dito expresamente, se trae esta información porque está publicada no boletín oficial da provincia, e iso indica a nula vontade de negociación de calquera aspecto que afecte a todos os ferroláns. Quero recordar que os votos da esquerda en números brutos son superiores aos da dereita. Iso é algo que, bueno, non é indicativo de nada, pero quizáis sí que indica que se debería ter un pouco máis de respeto polos grupos políticos que están na bancada de enfrente. E, como digo, esta situación non queda únicamente nos grupos da oposición, como ben dixo a compañeira do BNG, senón que hoxe mesmo, cando hai unha situación crítica xa pola urxencia da necesidade de estabilización de funcionarios antes do 31 de decembro, meten pola porta de atrás, como solen facer neste e outros temas, outras modificacións de RPT para facer modificacións ao seu antoxo, como postos de libre designación, postos traídos de outras administracións que vostedes en discutir nin nunha comisión de recursos humanos e facenda, nin sequera cos propias organizacións sindicais, toman unilateralmente, únicamente para satisfacer o interese do seu grupo político. Eu creo que, máis alá do que se di na literalidade da moción, é indicativo da súa pouca intelixencia política e da súa soberbia non tender mans de forma real, ter anulado órganos como as comisións informativas de cada semana ou a xunta de voceiros, onde tradicionalmente se discutían temas trascendentais para a cidade relativos, pois, como acabamos de discutir, a auga, o transporte, pero outros temas tamén como o contido dos pregos que vostedes exixían de forma contundente, comisión tras comisión, que foran debatidos neses órganos. Agora, pois, a xunta de goberno é o seu hábitat preferido para facer e desfacer cos cartos públicos o que o Partido Popular interesa, e eso que tanto se lles enche a boca de falar de Ferrol, creo que deberán falar, sustituir esa palabra polo Partido Popular de Ferrol en lugar de Ferrol. Creo que estamos a tempo de rectificar, facer que esta moción se aprobe. Non dubido que van votar a favor, estou convencidísimo, para garantir a transparencia, revisar procedementos, mellorar a contratación, dar operatividade á xunta de voceiros, cumprir legalmente as súas obrigas. Non creo que sexa ningún motivo para votar en contra de fondo, por lo tanto, pues, espero que esta moción saia por unanimidade de todos os grupos. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Ten a palabra o señor Díaz Mosquera. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, cosas veredes, amigo Sancho, dicían antigamente. A verdad que despois de todo o que temos escoitado aquí, do que escoitamos onte
nunha rolda de prensa que fixeron vostedes de forma conxunta, faltando a verdade, pois, en primeiro lugar, quería decir que cando vostedes gobernaban xuntos, atacábanse uns aos outros e non existía ningún tipo de unión para sacar a cidade adiante. E agora, vostedes, pois, só se unen cando goberna o Partido Popular para atacarlo. Eu levo aquí 5 anos e algúns dos compañeiros, pois, idesme coñecendo, e a verdade é que me doe moito, igual que aos meus compañeiros, pois ese ataque persoal que está trasladado en este Concello. Creo que os insultos proferidos no día de onte, insisto, nesa rolda de prensa, como chamar os membros do goberno soberbios, autoritarios, absolutistas ou antidemócratas, pois non contribúen a nada e o único que fan exclusivamente é crear un ambiente de confrontación e de crispación. Polo tanto, o que pido, en primeiro lugar, antes de meterme no fondo da moción, é respeto ao alcalde desta cidade e respeto a todos os compañeiros e compañeiras que forman o equipo de goberno. Nós non imos a seguir ese xogo porque o que quere Ferrol é que nos unamos e porque, sinceramente, eu creo que os portavoces da oposición pois son boas persoas, son as persoas honestas, e no caso do señor Mato e o señor Suárez, pois que estiveron de alcaldes nesta cidade, o fixeron como puideron ou como superon, pero, insisto, non creo que o insulto sea a solución simplemente para cubrir unha folla máis na prensa, pero creo que non é a solución. Dito isto, señor Mato, dicía onte vostede na rolda de prensa, e o volvía a repetir agora, dicía que a situación actual pois que non ten precedentes. Ensinaba vostede pois unhas follas que presentou por rexistro pedindo unha serie de información. Eu lle quero recordar tamén que no mandato pasado tamén presentamos por rexistro unha serie de follas. Unha o 8 de xaneiro do 2020, onde presentábamos 60 preguntas que non respondía o seu goberno daquela. Non respondían as 60 preguntas que foron formuladas dende que vostede formou o goberno ata o mes de xaneiro de 2020. E logo, pois, no mes de marzo de 2022, tivemos que presentar novamente por rexistro, señor Mato, neste caso, 47 preguntas sen resposta, moitas delas das 60 que presentábamos no ano 2020, e tamén presentábamos neste escrito por rexistro, pois solicitábamos 23 expedientes que solicitábamos unha e outra vez e que non se achegaban a este grupo que daquela formaba a oposición. E sabe que foi o peor de todo, señor Mato, que vostedes terminaron o mandato e quedamos sen ningún tipo de resposta e sen documentación. Fala tamén, señor Mato, de que non hai respostas, de que non se falan nas comisións, pero hai un refrán que di que do que vexas crea metade e do que non vexas non crea nada. Eu creo que me entende o que lle quero decir. E logo, pois, hai datos. No primeiro ano de goberno socialista, pois non se chegaron a convocar ningún 50% das comisións ordinarias, mentres que no primeiro ano de goberno do Partido Popular convocáronse un 82% das comisións. Estou contando ata o mes de abril, ata o mes de marzo, perdón, non estou meténdome no mes de pandemia. Xuntas de portavoces, no primeiro ano de mandato seu, señor Mato, 17%. No do Partido Popular 10, pero tamén lle quero recordar que estas xuntas de portavoces que convocaban vostedes eran para fixar a continuación de pleno extraordinario. Polo tanto, faga as contas. 17 menos 12, 5 xuntas de portavoces. E logo falan de transparencias, señor Mato, no seu mandato, nin a xenda do alcalde publicada na páxina web, nin actas, nin ordes do día, que teñamos que esperar meses e meses para poder velas. Termino. Señora López, fala vostede de enmendas aos orzamentos que fixeron 40 e non se aceptou ningunha. O Partido Popular nos únicos presupuestos, nos últimos únicos orzamentos aprobados no anterior mandato, presentamos 41 e 0 foron as que se aceptaron. Señor Suárez, remato xa. Nós non desprezamos a ninguén, somos un goberno serio, responsable e respetuoso. E decía onte vostede en rolda de prensa a frase xa o traeremos ou levaremos para a próxima comisión. Creo que esa é unha frase do pasado e errou vostede a traela a colación agora. E tamén
un segundo, lle quero recordar, señor Suárez, por poner algún exemplo, que vostede recordará no ano 2018, cunha ordenanza xeral de subvenciones, o que pretendía vostede con ela, e tamén lle quero recordar que pasou 5 meses no seu mandato sen convocar unha comisión de participación cidadá. Nada máis pola miña parte, moitas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Polo Grupo Socialista, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Díaz, se vai a vostede a sorprender porque hai en algo que lle dou a razón. A verdade é que cando fun alcalde tive moitas máis dificultades das que vostedes teñen agora. Evidentemente, pois non é o mesmo gobernar en minoría como gobernei eu, con apoios puntuais do resto de grupos, que gobernar con maioría absoluta e con 11 asesores. Xa llo dixen tamén. Pero lle vou a decir unha cousa. Como vostede decía, non? Eu creo que foi un bo exemplo o que vostede trouxe aquí. Creo que hai cousas que hai que ver. Mire, eu esta mañá, o tempo que tiven para buscar algunhas comisións, as últimas, trouxen 2 de cada comisión. Mira, hai un punto en cada comisión que se chama control e seguimento da xestión. E collín só algunhas. Teño aquí, deste ano, solamente deste ano. Aquí hai 20. Están as actas. Eso se pode ver, e se pode ler. E se pode ver o que cada un pregunta. Mire, decía vostede que non se publicaba sendo alcalde. Non sei, bueno, o mellor vostede non sabía onde había que buscala, pero a xenda estaba publicada, eso yo garantizo. Vamos, teño aquí, pero si estou dicindo cuestións básicas, é dicir, vostede, dígame aquí, neste pleno, hoxe, cando vamos a ter ese protocolo que asinaron co Porto, para ver o contido. Queren vostedes que aplaudamos, que digamos, mire que ben se asinou ese protocolo, cando vamos a telo? Ten vostede a oportunidade de dicirme hoxe, porque hoxe que lle digo, o protocolo para saber como estaba o saneamento do rural, tardei 1 mes e medio en recibilo. O contido. Fago favor vostede de non comparar as situacións, porque, como teño dito, a mí me gusta ser coherente. Isto non pasou nunca en democracia. Nunca. Fágame caso. Pero que non pasa nada, que están vostedes son quen de poder mudalo. Pero se eu creo que todos cometemos erros, pero vostedes son 13 concelleiros. 13 concelleiros e 11 asesores, señor Díaz. E, dende logo, agardo que non teñan unha pandemia como tivemos nós. E aínda así, vostedes restando, sumando ou facendo como for, fixo aí unha conta de 17 menos 3, dixo, ao final quedaron 5. Claro, vostedes, dese conta, vostedes sendo 13, fixeron menos comisións que as que fixemos nós sendo 8. Quixo poñer un exemplo, pero xa é mal. Eran 17. Nada máis. Gracias. Moitas grazas, señor Mato. Señora López. Bueno, xa que vamos de frases feitas, tamén lle teño para vostede, señor Díaz, de non lle fagas aos demais o que che fan a ti. Sí, por se nunca escoitou dende cando era pequeno, sí. Que non lles gustan os adjetivos que lles outorgamos, que están dados pola situación que se vive, non é máis que é un adxetivo, é calificar unha situación e unhas actitudes que son pouco afortunadas, non? Non é un insulto, é un adxetivo. Lle guste ou non, pero é un adxetivo, non un insulto. Aquí temos escoitado por parte da portavoz de Facenda algunhas dedicacións, retomar asuntos anteriores como insulto. Pero, bueno, para que queren comisións? É dicir, facemos moitísimas comisións se o que non se vai debater ali nada, solo se dá un dar conta. Para iso, quero dicir, está ben facer as comisións, pero as comisións son importantes, é para levar temas importantes. Tamén diríalle, señor Díaz, que a responsabilidade de que non se lles aceptaran eses orzamentos esas emendas no orzamento anterior non é nosa culpa, é do goberno anterior. E lle volvo a repetir, non lle fagas aos demais o que che fixeron a ti. As emendas, se vostedes as ven boas, terían que aprobalas, non en plan vengada de como non me fixeches isto, eu cho volvo a facer a ti. Non. E repito, vostedes ven a palla no ollo axeno e non no seu. Volvo a repetir tamén que estaría ben que, aínda a pesar de que
ao mellor vostedes se sentiran que lle estaban facendo mal, pois non significa que vostedes o teñan que facer agora. Sí, e esta situación é revertible e creo que é moi positivo para todos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora López. Señor Suárez. Bueno, eu creo que isto é unha cuestión de política, non é unha cuestión de sentirse ofendido no sentido cristiano, igual que se sinten ofendidos ou que lle resulta doloroso, que dolorosísimo subir un imposto, pois tampouco ten que ser tan doloroso que alguén describa unha situación motivada por uns feitos. Voume explicar un pouco con algún exemplo. Cando se decidiu dar unha subvención directa ao Racing de Ferrol, nos enteramos pola convocatoria da comisión accedendo a Cívidas. Creo que era un asunto suficientemente importante, cun importante dispendio de cartos públicos para facer esa xunta de voceiros, que si se convocou, é certo, pero antes da comisión onde xa estaba todo o pescado vendido, por decir outra expresión popular. Cando se chega a un acordo ou se ratifica un acordo anterior coa autoridade portuaria, nos enteramos polos medios de comunicación. Non sabíamos nin do estado das negociacións, nin de se iba a producir, non iba a producir, as cuantías, enterámonos na rolda de prensa que se deu. Cando se chega á decisión de suspender o procedimento judicial co Concello de Narón en relación ao saneamento, tamén non temos ningunha comunicación previa por parte do grupo de goberno, senón que temos que recurrir aos medios de comunicación. E así hai exemplos infinitos. Os convenios coa Xunta de Galicia para o mantemento de escolas infantís, calquera dos pregos que se foron aprobando e licitando na Xunta de Goberno correspondente, non tivemos ningún tipo de información. E o nomeamento de asesores, se queremos nos remontamos que pasou cos asesores, cos poucos que había no ano 15, os seus alegatos neste mesmo salón de plenos, tampouco tivemos ningún tipo de información, de perfis, de nada. Enterámonos, eu personalmente entereime por Galicia Tabla Digital. Foi a forma de enterarme dos seus nomes, ainda que previamente me adiantou algún concelleiro que tiña información privilexiada. Pero creo que non é tan descabellado o que se pide é participación dos grupos, se non se quere abrir o debate, pero polo menos a información que a teñamos antes que a prensa, porque para eso, a convocar unha comisión, como dixo, de participación para dar conta das cartas que chegan a un buzón que está na planta baixa, pois vale, se convoca, pero o contido un pouco escaso. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Díaz Mosquera. Moitas gracias, señor alcalde. Mire, señor Mato, eu lle decía que vostedes no primeiro ano convocaron 17 xuntas de portavoces, pero 12 delas era para fixar o día de continuación do pleno. Polo tanto, en sí, foron 5 xuntas de portavoces as que celebrou vostede no primeiro ano. E tamén lle quero recordar que non son 11 asesores, sume ben, e a ver cantos lle sabe, pero non son 11, señor Mato. Ademais, vostede tamén falaba deste persoal. Vostede nunca levou tampouco o asunto de persoal á xunta de portavoces. E se quere, podemos quedar mañá mismo, podemos revisar a idoneidade do que había antes e do que hai agora. Non hai ningún tipo de problema para ver iso. E logo, pois, efectivamente, celebramos semanalmente comisións, pois entendemos que o órgano de representación máis importante, e as comisións lle poden informar os seus compañeros, señor Mato, de que duran horas, e duran horas porque estamos a dar información aos membros da oposición, non estamos mirando para o aire. En definitiva, con relación á moción, decía o señor Suárez se íbamos votar a favor, por suposto que íbamos votar a favor, que quede claro que non compartimos a exposición de motivos, porque non é certo o que di, pero sí que ímos a votar a favor de todos os acordos, porque é o que estamos a facer e así o seguiremos facendo. Moitas grazas. Turno breve de peche. Señor Suárez. É que isto das ordes hai que facer un guía burros. Bueno, eu creo que voten a favor está moi ben. Se o cumpren, aínda estará mellor, porque non vou insistir no xa dito, con exemplos concretos, pero aquí que todos vamos ás comisións, que, por desgraza, non se fai público o que pasa dentro delas, nin se retransmiten, nin as actas tampouco dan fe do debate que se establece nelas, pero agardamos que a partir de agora, entón, os pregos vayan á comisión,
cando se diga na seguinte comisión non sexa unha frase feita e que realmente pase na seguinte comisión, pois a realidade é tozuda e comprobaremos se eso é así ou non. Moitas grazas. Señora López. Grazas, señor alcalde. Bueno, nos presentamos esta moción porque hai unha situación onde vostedes non están a ter unha actitude nin dialogante, nin participativa, e volvo a repetir, isto é reversible. Señor Díaz, se duran as comisións non é polos puntos, porque na súa maioría, no maior tempo, a oposición ten preguntas de que vostedes non levan eses puntos, e é a máxima duración. As preguntas que ten a oposición, e que na maioría das veces a súa resposta é na seguinte comisión. E seguimos sen ter esa información. De todas maneiras, teño esperanza de que vostedes entren, pois teñan unha actitude a partir de agora participativa, dialogante, como é de esperar nun goberno democrático. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Mire, señor Díaz, mire se é difícil poñer de acordo os grupos da oposición, pasa poucas veces, pero hoxe estamos todos de acordo. A mí me costaba moito tamén, cando era alcalde, poñer aos tres grupos, eses que vostedes sistemáticamente din que gobernaban conmigo, o gallá así fora, non? A verdade é que vostedes teñen que cambiar. Teñen que cambiar porque son cuestións básicas, non? Eu lle fixen unha pregunta porque verdadeiramente quero saber cando vamos a ter ese protocolo que asinaron onte ou antonte co Porto. Porque sí que me interesa saber que se asina con outra administración. Sí que me interesa saber como se vai a financiar eso que vostedes chamaron Cidade do Deporte, que foi o Concello de Ferrol quen asinou pois coa correspondente consellería. En definitiva, isto é básico, son principios básicos de democracia. Creo que vostedes poden corrixilo, creo que é froito de que, acaban de empezar, aínda que xa levan un ano, pero a verdade é que sí que creo que é grave, creo que é bon que vostedes voten favorablemente hoxe, o cal lles agradecemos se é que mañá comezan a cambiar. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, imos a votar. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Punto seguinte, señora secretaria. Moción do Grupo Municipal Ferrol en Común para acelerar a tramitación do proxecto de lei polo que se adoptan medidas para enfrontar as consecuencias económicas e sociais derivadas dos conflictos en Ucrania e Oriente Próximo, así como para mitigar os efectos da seca. Ten a palabra para a defensa da moción o señor Suárez. Moitas grazas. Esta moción creo que é sinxela. En primeiro lugar, antes de comenzar a súa exposición, quero dicir que o título desta moción ven derivada da copia literal do que está publicado no Boletín Oficial do Estado, que así como nomea o decreto, pero para Ferrol en Común, en Oriente Próximo non hai un conflito, hai un xenocidio e unha barbarie que xa condenamos en repetidas veces, por lo tanto, xa digo, non é un conflito, senón que é un xenocidio. Ben, esta moción creo que pon de relevo unha cuestión que se ven dando dende hai moitísimos anos, que é o déficit de financiamento que ten a administración local, que nos leva en moitas ocasións a situacións límite, onde asumimos competencias que non son 100% propias, como competencias en materia de servizos sociais, e que o financiamento non é suficiente para afrontalos e que, ademais, restrinxe a capacidade de investimento en obras e infraestructuras que non temos esa capacidade por falta dunha financiación acorde e que, ao final, a administración máis próxima á cidadanía, como son os concellos, pois pagan o pato do déficit que ven determinado pola Unión Europea que o Estado ten. En decembro do ano pasado, a ministra de Facenda, María Jesús Montero, ou María José, non sei ben como se chama, María Jesús Montero, acordou na Comisión Nacional da Administración Local un incremento do financiamento no sistema de financiamento, un 22,6% no ano anterior, e unhas entregas a conta superiores ao 5,1%.
Sabemos que non hai orzamentos para este ano, polo menos polo momento, pero eso non é impedimento para que esta situación se vexa materializada e, de feito, así se acordou polo Goberno Central. Pasan os meses, estamos xa en maio e, de momento, non temos noticias que na Comisión de Facenda do Congreso se teña aberto ese debate e sabemos das dificultades para un concello como Ferrol, que suporían unha cantidade próxima aos 4 millóns de euros, de dar acometido ese gasto no que resta da anualidade e que, se non se fai, incrementará o superávit e se implementan as regras fiscais, suporá restriccións en vindeiros anos. Por lo tanto, esta moción, que está sendo levada a moitos concellos a todo o Estado, o que pretende é que eses 3.800.000 euros que se virían a aumentar as contas locais, se lles poda dar saída, podan entrar no Concello de Ferrol e se evite esa situación que únicamente redundaría en restriccións de gasto para vindeiras anualidades. Creemos que é unha moción simple, unha moción que o que permite que o financiamento local mellore á espera dunha reforma máis en profundidade que creo necesaria da legislación das facendas públicas. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Suárez. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra o señor Montero. Gracias, señor Díaz. O Real Decreto 8/2023 do 27 de decembro é un pouco extenso para analizar polo miúdo nun pleno municipal. Nos non imos falar tampouco de financiamento, porque tamén sería un pouco extenso para esta moción, si deixar claro que o BNG defendemos unha facenda propia galega. Gobernemos nós o noso, que non o fagan outros por nós. O Partido Galeguista de Alexandre Bóveda tiña moitas cousas claras, pero unha das máis claras era que a única alternativa para a Galiza era ter un sistema de financiamento propio. Como tamén nos ensinou o mestre Castelao, gobernémonos a nosa terra. Volvendo ao decreto, non fala só da participación das entidades locais nos tributos do Estado, fala tamén de outras medidas que nos parecen de igual importancia, como son medidas fiscais, medidas en materias de enerxía, medidas en materias de transporte ou medidas de carácter social, entre outras. Todo este decreto-lei ten moitas cousas positivas e outras que están menos ben e algunhas incluso están mal. Moitas das medidas positivas rematan xa no primeiro semestre do ano, polo tanto son moi limitadas se non se prorrogan. Nos discrepamos, por exemplo, con algúns decretos relativos á xustiza, como unha digitalización que poida levar á vulneración dos dereitos da nosa lingua. O bon é que tramitarse como proxecto pódese facer cambios legislativos que, de aprobarse moitos deles, podería dar unha lei positiva para as clases traballadoras. Algúnas medidas xa decaeron no paso polo Congreso, como a dos subsidios de desemprego. Nela había cousas que non nos gustaban, como a que implicaban uns recortes na base de cotización das persoas maiores de 52 anos que cobraran o subsidio de desemprego. E si víamos de forma positiva a introdución e prevalencia dos convenios autonómicos sobre os estatais, reivindicación historia do nacionalismo por parte do BNG e, por suposto, por parte do primeiro sindicato do noso país, como é a Confederación Intersindical Galega. Iso que ver o nacionalismo nas rúas, convenios aquí e non en Madrid. A prevalencia dos convenios autonómicos, por sorte, para a clase traballadora, foi aprobada estes días por outro Real Decreto e, se non decae, seguirá en vigor. O que non entendemos desde o BNG é que os partidos do Goberno tramiten de forma recurrente emendas ás propostas que eles mesmos presentan como Goberno. Supoñemos que se lles preocupaba estas materias, sería moito máis razoable meter esas emendas no decreto orixinal. Casi naide entende que se emende un a si mesmo e se use isto de forma habitual. Moitos partidos, incluídos o BNG, presentaron algunhas emendas a esta lei. Algúnas delas son, por exemplo, o IBE superreducido para a electricidade do 4% de forma indefinida ao tratarse dun produto básico, rebaixa do IBE ao 0% para alimentos básicos, incluído o peixe, rebaixa do IBE ao 10% para salóns de peiteado, barbería e estética, prorrogar
limitación do precio máximo de venta para os gases licuados do petróleo envasados, como pode ser butano, propano, prorrogar a tarifa de último recurso do gas natural, sempre que se cumplan as condicións técnicas establecidas, como a de non exceder do consumo de 50.000 kWh ano, prorrogar mecanismos de apoio á industria electrointensiva, pasar a titularidade pública as concesións hidroeléctricas que vencen, entidades financeiras establezcan contas de pago básicas sin comisións, cando menos para persoas en exclusión social, propostas en mobilidade e transporte, novas bonificacións e descontos que incluan a gratuidade para xóvenes e colectivos máis desfavorecidos. Bueno, resumindo, nos parece importante o que presenta Ferrol en Común, pero nos gustaría facer unha emenda para que parte do que ven nesta lei poida seguir tamén adiante e outras emendas poidan seguir adiante. Les vou a contar como nos gustaría nos deixalo, non? Instar o Congreso dos Deputados, en concreto a Comisión de Facenda, para que acelere os trámites legislativos de tramitación do proxecto de lei no que se inclúan emendas. E aí poñeríamos para melloras de financiamento dos concellos, que é o que veñen a poñer vostedes, e emendas a favor das clases traballadoras e das maiorías sociais. Sería engadir iso. No segundo, instar o Goberno para que no caso de que esta tramitación se demore, articule outro mecanismo legislativo para que o financiamento local e as medidas que favorezan as clases traballadoras e maiorías sociais non se vexan afectadas. Grazas. Moitas gracias, señor Montero. Polo Grupo Socialista, ten a palabra o señor Costolla. Bueno, pois moi boa tarde a todas e a todos. Nos, bueno, dende principio decir que vamos a votar a favor desta moción porque estamos falando de un bo Real Decreto Lei que é bo tanto para as arcas municipais como, sobre todo, para as persoas, con independencia de que fagan ou de que color sexan os gobernos municipais que estén ao cargo de cada concello. Por exemplo, por poñer na máis que uns pouquiños exemplos do que leva adiante este Real Decreto, é que, por exemplo, os provedores de servicios de pago non poderán establecer comisións para prestación de servicio de retirada de efectivo en ventanilla cando se trata de persoas maiores de 75 anos ou con discapacidade reconocida igual ou superior a 33%. Tamén hai fondos de coinversión, de Fondo de Restauración Ecolóxica e Resiliencia para a atracción de inversión estranxeira. Tamén para a financiación de proxectos de inversión sostible nas comunidades autónomas. Tamén para eficiencia enerxética nas vivendas, tamén no IVA, o IVA do 0% sobre produtos básicos de alimentación, así como 5% para aceites de oliva, semillas e pastas alimenticias, ou o 10% de enerxía eléctrica ou o 10% de gas natural, e tamén se estenden algunhas medidas que xa estaban adoptadas, como a prórroga da flexibilización temporal dos contratos de suministro de enerxía eléctrica ou a prórroga de flexibilización temporal dos contratos de suministro de gas natural ou a extensión dos descontos do bono social de electricidade e de garantía de suministro de agua e enerxía. Tamén se mantén a reducción do precio que os usuarios pagan por abonos e títulos multiviaxe nos servicios de transporte colectivo urbano e interurbano que prestan comunidades autónomas e entidades locais, e tamén medidas de carácter social para a determinación e revaloración de pensións e outras prestacións públicas, así como a prórroga da vixencia do Real Decreto 99/2023 de 4 de febreiro, polo que se fixaba o salario mínimo interprofesional para 2023, ou tamén nova liña de avais para a vivenda social ou suspensión de procedimentos que se amplía hasta o 31 de decembro do 24 a suspensión dos procedimentos de desahucio e lanzamentos. Pois resulta que, pese a todo isto, pese a todas estas medidas, o PP é certo que votou en contra de todo. Votou en contra tanto dos orzamentos do Estado 2024 como deste Real Decreto Lei. Porque para o PP, cando está na oposición, é, como sempre, en calqueira administración, o principal, o único importante, sempre o mesmo. Canto máis lío, canto peor lle vai a xente, moito millor. Dicía Feijóo
que non ia a sair a salvar a Sánchez. Eu penso que simplemente con estas pequenas pinceladas que din deste Real Decreto penso que é máis ben para salvar as persoas, para salvar a cidadanía e non para salvar a Sánchez. O único decir para rematar que hai unha cousa na que non estou de acordo coa moción no párrafo que di que o Concello de Ferrol tería que recibir casi 4 millóns de euros adicionais en 2024 e a non percepción dese ingreso suplementario corresponde á participación en ingresos do Estado dificulta a execución de novas políticas públicas necesarias para as nosas veciñas e veciños. Non estou ni moito menos de acordo, porque o que está dificultando esas políticas é que teñamos un goberno do Partido Popular. Non é un problema de que falten cartos, porque cartos, por exemplo, se consiguen rapidamente nada menos que 750.000 euros para darlles unha asociación anónima deportiva. Moitas gracias. Moitas grazas. Polo Grupo Popular ten a palabra a señora Pieltain. Grazas de novo, alcalde, e boas noites a todos. Neste tema adiantamos que imos votar a favor e damos as grazas tamén ao Grupo de Ferrol en Común por encima da mesa neste pleno esta moción. Nós tamén cremos que é un tema que leva demasiado tempo dando voltas, que é necesario axilizar urxentemente os trámites legislativos da tramitación do proxecto de lei procedente do Real Decreto Lei 8/2023. Eu non vou estenderme neste tema demasiado porque creo que xa quedou claro que estamos todos de acordo e que urxe esta tramitación. Tras o debate e votación deste Real Decreto Lei no Congreso dos Deputados, o 10 de xaneiro deste ano acordouse a súa convalidación, así como a súa tramitación como proxecto de lei. A día de hoxe seguimos no mesmo punto. Necesitamos exixir que se faga realidade este incremento do financiamento local porque, como ben dixo, nos favorece a todos. A prolongación das guerras de Ucraína e de Oriente Próximo aumentan día a día a incertidumbre entre os nosos mercados e a economía española enfréntase nestes momentos a desafíos a escala global derivados das tensións xeopolíticas que irremediablemente influen na economía das entidades locales. Por isto, urxe instar ao Goberno Central a que tome as medidas necesarias para que o proxecto de lei sexa unha realidade e as promesas feitas polo Ministerio de Facenda no seu momento de destinar ás entidades locales unha cantidade de recursos de financiamento local moi superior ás de anos anteriores, urxe avanzar isto. E por iso imos votar favorablemente ao punto desta moción. Señor Costolla, creo que sobraba na súa intervención a mención ao PP, como case sempre, pero vostede verá. Moitas grazas. Moitas grazas. Polo grupo propoñente, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, decir que, dende logo, aceptamos as emendas que nos presenta o Bloque Nacionalista Galego. Agradecemos o apoio unánime a esta moción. Agardemos que se materialice, que eses 4 millóns sexan investidos en cuestións que ás veces deixamos de lado, como a mobilidade sostible, o medio ambiente, a vivenda, a xuventude, e que non se ote tanto polo ladrillo ou pola marca Ferrol e outras cousas etéreas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Parece que se calmaron un pouco. Estaban vostedes botados ao monte, teñen que aprender a igual un pouco da concelleira de Ensino, que cando o PP e a Xunta de Galicia dan os xantares malos, pois di tranquilamente que os xantares son malos, que non están nada ben, iso é bo, a veces recoñecer as cousas. Despois só volver a aclarar tamén o que xa lle dixo o señor Suárez, non hai unha guerra, non hai unha guerra entre iguais, ni nada parecido, existe un xenocidio sobre un pobo que é o pobo palestino. Entón, deixense de contos e de guerras, iso non é unha guerra, masacrar un pobo non é unha guerra. Moitas grazas, señor Costolla. Sí, bueno, señora Pieltain, estamos nun pleno municipal. Algúnha referencia aos partidos políticos de vez en cando fanse. Eu non digo que fun o primeiro que fai referencias nun pleno municipal a un partido político.
Pero mire, é que ata xa me imaginaba que iban a votar a favor. Xa me imaginaba que iban a votar a favor, porque, dende logo, é que non se pode ter máis demagoxia. É que, vamos a ver, é que o PP, que votou en contra deste Real Decreto, votou en contra, pero claro, agora resulta que se traemos unha moción que se trata de ir contra o Goberno do Estado, entón danos igual, entón sí, entón votámoslas a favor e ademais que se faga o máis rapidiño posible, metendo prisa. Se están tan a favor tamén puideron haber avisado o seu compañeiro Ferrolán no Congreso. Está aquí a votación no Congreso. Tellado, Filgueira, Miguel, en contra. Bueno, non sei, un pouco de coherencia, non? Dentro do grupo, que penso que teñen bastante boa relación, do cal me alegro moito. Pero, dende logo, eu para rematar, o único que lles vou a dicir é que voulles axudar a progresar un pouco na súa conciencia fonolóxica, porque os vexo un pouco estancados co tema de contos e contas, e voulles dar outra opción que é a de que non é o mesmo as dereitas que os dereitos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Señora Pieltain. Señor Costolla, señor Montero, que tristes as palabras dos dous. Señor Costolla, parecelle mal que votemos a favor? Que prefire, que votemos en contra? É que de verdade que déxame alucinada. Se vostedes non teñen boa relación dentro do partido, realmente lamento. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Turno de peche, que renuncia ao turno de peche. Votamos entón coa emenda, coa transacción incluída. Perdón, poden incorporarse os que están no salón, o que está no salón. Moi ben, pois procedemos a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, señora secretaria. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para amosar o rexeitamento do Pleno o proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa de Altri en Palas de Rei. Para a defensa da proposta, polo grupo do BNG ten a palabra o seu portavoz, o señor Rivas. Grazas, señor Rei. Intentarei ser simple e claro ao respecto desta moción, porque creo que hai feitos que se fan moi evidentes. E creo que 1,2 millóns de toneladas de eucalipto ano, 46.000 metros cuadrados de consumo de auga ao día, 30.000 metros cúbicos de residuos que se van a verter ao río Ulla, 1,5 millóns de metros cuadrados de uso industrial e afección territorial, unha chimenea de 75 metros de altura con emisión de gases de combustión permanentes, unha afección ao patrimonio cultural e o contorno do Camiño de Santiago declarado ben de interese cultural, un impacto ambiental producto da afección dunha zona proposta para a ampliación da rede Natura 2000 e hábitats, especies protegidas e de grande valor medioambiental e un impacto económico evidente, producto da afección que vai ter para sectores da economía primaria como marisqueo ou mesmo a gandería, producto dun proxecto industrial que non nos aporta nada. Porque este é o fondo da cuestión. Un proxecto industrial que non nos aporta nada. Un proxecto industrial que desenvolve a Xunta de Galiza xunta a unha empresa privada que o fixo as agachadas, que nos prometeu unha proposta de desenvolvimento circular e sustentável de produción de fibra industrial e que na realidade é un macroproxecto de produción de celulosa. E a cuestión é que isto sónanos porque non é novo.
unha proposta que atenta contra os intereses de todos e de todas nós e que reproduce o espolio colonial dos recursos naturais do noso país, do cal o Partido Popular sabe moi ben do que estamos a falar. Porque, como digo, isto non é nada novo. Estamos a falar de solo barato, de eucalipto a baixo prezo, de unha primeira transformación sen case valor engadido e que ten como destino a explotación. Un modelo que reproduce o esquema de ENCE, que os veciños e veciñas de Pontevedra levan décadas reivindicando e reclamando que se deslocalice a planta que ten ocupado a ría de Pontevedra e condicionado a súa vida durante tantos e tantos anos e que o Partido Popular pretende reproducir en este novo territorio en Palas de Reis. É evidente que o Partido Popular está ao servizo deste espolio, tanto é así que ten declarado de interese estratégico este proxecto. Unha declaración de interese estratégico que supón que vai estar por riba do control municipal, que vai permitir subvencións directas sin ter que concurrir a procesos de concorrencia competitiva con outro tipo de proxectos industriais, que vai a permitir que a tramitación se poida facer pola vía de urxencia, que vai a permitir que se non hai informes ou autorizacións en prazo a empresa poida actuar por silencio administrativo positivo e que evidencia que o Partido Popular está ao servizo do espolio destes recursos, neste caso, dun proxecto industrial que non queren en Portugal e, curiosamente, avalado por un Consello de Administración do cal forman parte exdirixentes do Partido Popular. Hai escasos días, en Palas de Reis, xuntáronse máis de 20.000 persoas reclamando e exixindo a paralización deste proxecto. Vostedes xuntaron ese mesmo día 20.000 persoas tamén en Madrid argumentando que se rompía España con la lei de amnistía, esa lei que a señora Sanjurjo non quería mencionar. Entendo que non queira mencionar, porque claro, as amnistías do Partido Popular son para salvar o pelexo a 30.000 defraudadores, como fixo o goberno de Mariano Rajoy, e iso tampouco é como andar presumindo delo. Naquel momento, produto desa manifestación que vostedes desenvolveron este domingo en Madrid, pedíanlle eleccións ao goberno do Estado. Si con 20.000 persoas en Madrid pedíanlle vostedes eleccións ao señor Pedro Sánchez, que temos que pedir con 20.000 persoas en Palas de Rei denunciando este proxecto e este espolio? Será a dimisión do presidente Rueda. E vostedes, no canto de ter en conta todas as implicacións que ten todo isto, da reclamación que lle están a facer todas estas persoas, o argumento que veñen a dar é que en Palas de Rei había gente que era de toda Galicia, que non eran só de Palas de Rei, porque en Madrid eran todos madrileños, sobre todo de corazón, como o presidente Rueda. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Bueno, en primeiro lugar, imos votar a favor a esta moción, logo do dito polo voceiro do BNG, pouco máis que a engadir, únicamente incidir nun par de cuestións. En primeiro lugar, o que esta multinacional dixo en todo momento que sería inviable se non se facía con cartos públicos. Se pretende que o 30% do investimento que en teoría vai desenvolver, que supón 900 millóns, pois deses 250 millóns sexan de cartos públicos dos fondos de recuperación e transformación que coparían toda unha liña estratégica dese programa dos PERTE. Creo que eso tamén compre dicilo, que cartos públicos vayan destinados a proxectos de multinacionais que van contra a vontade popular, como quedou demostrado na manifestación xa mencionada, e, por outra banda, creemos que se está volvendo a un debate que fala mal da clase política da dereita do noso país cando se volve a debates xa superados dos anos 80, que hai que optar entre industria ou medio ambiente. A día de hoxe o que hai que optar é por industria sostible. Creo que está totalmente asumido nos parámetros do noso país e tamén da Unión Europea. Non é que este asumido, que é unha obriga, pero creo que aquí o Goberno da Xunta de Galicia basta ver como aposta tan pouco pola Rede Natura en relación a outras comunidades autónomas, pois segue neses debates de que ou ben industria ou ben medio ambiente, que nós, dende logo,
non compartimos. Por lo tanto, o noso voto vai ser a favor e agardemos que isto non se materialice no futuro. Grazas. Moitas grazas. Polo Grupo Socialista, ten a palabra o señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois a verdade é que hoxe estamos en un debate que non nos corresponde aquí, pero eu sí que quixera, antes de empezar, suliñar unha cuestión. Non? Eu creo que a industria é un ben escaso. En Galicia máis, nos últimos 14 anos, según decía o propio informe que fixo CES, perdemos perto de 40.000 traballadores e traballadoras que traballaban na industria en Galicia solamente. Non? Por lo tanto, creo que a industria é necesaria, é imprescindible para o desenvolvemento dun país. Creo que é fundamental que non cometamos os mesmos erros que se cometeron no pasado en relación coas industrias que se implantan na nosa comunidade autónoma e, dende logo, creo que tamén podemos coincidir todos en que é unha aspiración, porque é unha aspiración histórica en que nós, que temos tantos recursos naturais, teñamos tamén o desenvolvemento industrial que vai aparellado con eses recursos que temos pois, na industria de transformación e como pode ser, podemos poñer, por exemplo, pois, os fallidos intentos de ter unha industria de transformación potente do leite ou mesmo, incluso, en moitos casos do peixe, da pesca, que son recursos básicos que temos en Galiza. Non? Por outro lado, claro, temos un exemplo que non é positivo, como é o da propia instalación de ENCE en Pontevedra, que supuxo especialmente nos seus primeiros anos pois unha contaminación intensiva da propia ría, deteriorou moito pois ese espazo natural, pero por outro lado creo que son tecnoloxías que pouquiño a pouco van quedando soletas e que agora mesmo estamos en condicións de decir que si todo funciona como debe de funcionar, a verdade é que están tremendamente superadas e, polo tanto, garanten o que para nós é algo básico, non? Como é a protección do medio ambiente. Normalmente, cando o PSOE goberna en calquera institución, incluso na municipal, sempre se nos achaca xustamente o contrario, non? Que en ocasións pois apostamos decididamente por este tipo de cuestións, como está a amosar un día tras outro o propio goberno do Estado. Non cabe dúbida que isto se levou mal. Levouse mal porque non hai ningunha transparencia, hai moita opacidade no que se quere facer ou non, e non hai ninguén que dé as respostas en outro sentido. Eu quero lembrar que esta iniciativa foi aprobada por unanimidade no Parlamento galego por todos os grupos políticos, pero que, claro, que pasou? Que xa empezaron a variar as cifras, xa empezou a variar o propio contido do proxecto co que se pretendía dinamizar pois toda esa zona da Ulloa. Entón, eu creo que o sensato é que agora se poda atender a esos milleiros de alegacións. Tócalle ao goberno galego mover ficha, é dicir, que eu creo que agora que ten a responsabilidade de tomar esa decisión é o goberno galego, e ten que atender a esas alegacións, ten que resolver, e dende logo, claro, despexar todas as dúbidas que nós temos, porque, insisto, ese proxecto antes nos parecía vos a todos, e agora todos temos moitas dúbidas e nos deixou de gustar bastante, non? Por lo tanto, creo que este é o momento no que a propia Xunta de Galicia tiña que dar un paso cara adiante. Dende logo, creo que temos que ter en conta eses erros do pasado, creo que temos que garantir, dende logo, a integridade ambiental, non solamente do entorno da propia planta de Altri, sino tamén de todos os verquidos que a propia empresa poda trasladar, que como ben saben, como ben coñecemos todos, pois evidentemente poden ter incidencias moi graves na nosa paisaxe en zonas moi productivas como pode ser a propia Ría de Arousa. Pero o que é certo é que non podemos cuestionar
o traballo dos técnicos en cada ocasión, porque creo que en moitos casos agora estamos sufrindo en Galicia, pois hai desenvolvementos industriais tremendamente importantes que están suxeitos xustamente a esta cuestión casi meramente caprichosa que se está a dar en moitas ocasións con pouco ou ningún coñecemento dos proxectos. Seguirei despois na miña segunda intervención. Mais nada, grazas. Moitas grazas. Polo Grupo Popular ten a palabra a señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Boas noites de novo. Nesta moción imos votar en contra por moitos motivos. O primeiro motivo é porque apoiamos, como sempre fixemos, as iniciativas e as empresas que optan por Galicia para asentarse. O segundo é porque a instalación desta fábrica suporá a xeración de emprego directo e indirecto moi importante. Fixará un importante tamén número de poboación no rural. Neste concello parece haber hoxe unha grande capacidade para o olvido. Gracias a Deus temos ao señor Mato que recorda, como recordou fai un momento, que foi aprobado isto por unanimidade. Compre recordar que hai 2 anos o Bloque Nacionalista Galego apoiaba a Altri cos ollos pechados. Todo eran bondades. E agora, de golpe porrazo, Altri é o enemigo a derrotar. E que conste que xa deberíamos estar acostumados, porque fixo o mesmo con Finsa e fixeron o mesmo con Inditex. Outros dos seus enemigos acérrimos, a pesar de que da riqueza que traen a Galicia e aos seus habitantes. A moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego, no primeiro punto din o BNG que este proxecto tramitouse con absoluta falta de transparencia e con enganos, que estamos ante un proxecto diferente. Pois non, señores, non. Dende o principio fixéronse públicas as características principais deste proxecto. Tiren de hemeroteca que cando queren ven que lles gusta. Se tiramos nós de hemeroteca, veremos que en Economía Digital de Galicia, o 18 de outubro de 2021, un titular dicía: Altri, la pastera que sí le gusta al BNG. O 28 de febrero do 2023 salía este titular: Altri planea invertir 850 millóns en España en unha fábrica de fibras textiles sostibles e decía que el denominado Proyecto Gama que Altri desarrolla en Galicia, concretamente en la localidad de Palas de Rei, Lugo, supone la creación de una planta para la elaboración de pasta soluble de papel. Onde está aquí o engano? Xa o dicían. No ano 2023, no ano 2022. Terá un forte impacto na protección do Vic, Camiño de Santiago. Incluso chegaron a dicir que por culpa de Altri o Camiño de Santiago deixaría de ser patrimonio da humanidade. O punto máis próximo do camiño está a máis de 3 kilómetros da fábrica e o proxecto contará, como ben digo o señor Mato, cun informe sectorial da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para garantir que cumpre no que respecta a legislación vixente en patrimonio e a medio ambiente. Prevé un consumo de auga de grandes dimensiones que incidirá negativamente na calidade das augas. Tampouco. O proxecto incorpora tecnoloxías innovadoras para o aproveitamento eficiente da auga. Aínda que se usara toda a capacidade, simplemente captaría un 3% do caudal total do Ulla. Ademais, en todo caso, está previsto que se produza unha importante evolución da auga ao río, unha vez tratada, polo que tampouco incidirá na calidade da auga. Vai ter un impacto negativo nas actividades económicas e no emprego da contorna. Verdadeiramente non o entendo. Dende cando crear novos postos de traballo é algo negativo para a economía e para a contorna dunha rexión. Condicionará de maneira decisiva a política forestal, incrementando a eucaliptización e afectando aos equilibrios e biodiversidade e as cadeas de valor da industria forestal galega. A ver, non sei se recordan que a lei en Galicia, unha lei promovida polo PP, proíbe a plantación de novos eucaliptos en Galicia, porque non nos olvidemos, son unha especie invasora que destrúe e mata todas as especies autóctonas. Onde ven aquí que vayamos a plantar máis eucaliptos ou que se vayan a plantar máis por parte de Altri? Non vou seguir porque non me chegarían os 5 minutos. En canto ao Grupo Socialista, realmente como non me ha quedado moi claro se van a votar que sí ou que non, vou tirar tamén de hemeroteca e recordarlles que o señor Besteiro, na súa corta etapa como delegado do Goberno, ata chegou a ofrecerse como mediador entre Altri e o Ministerio de Industria para que a empresa se instalase en Lugo.
En el Progreso también tiramos de hemeroteca el 2 de febreiro de 2022, din el alcalde de Foz, que era del PSOE, reivindica que la fábrica de Altri se ubique en A Mariña. Non sei, se votan a favor, realmente vanme sorprender. Sen embargo, dende o Partido Popular non temos tan arraigada esta costume de cambiar de opinión. É ben certo que en ocasiones podemos errar, pero nas nosas decisións o temos moi clariño cando se trata de cousas que favorecen a Galicia. Cabe recordar que o 8 de febreiro do 2022 aprobouse por unanimidade a moción apoiando esta iniciativa e pedía dar prioridade ao proceso de deseño desta factoría por ser unha grande aposta, tanto dende o punto de vista económico como laboral e estratégico. O respaldo do BNG e do PSOE, o proxecto, levou a moitos alcaldes nacionalistas e socialistas, principalmente da Mariña Lucense, a solicitar de xeito formal a instalación da fábrica nos seus concellos. E como o noso partido cree firmemente que o establecemento da factoría de Altri supón unha grande aposta tanto económica como laboral como estratégica que vai traer prosperidade a Galicia, imos votar en contra desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Da intervención do Partido Popular extraio dúas conclusións. A primeira, que no Partido Popular teñeno claro, neso estou de acordo. O Partido Popular é evidente que apoia propostas como estas de desenvolvemento industrial sobre a base do espolio dos nosos recursos. Non é a primeira vez, fixo con ENCE, o fai cos proxectos de eólica que se desenvolven tanto nos Montes Galegos como no ámbito marítimo, e é evidente que o vai facer con isto, sobre todo cando existe a participación de exdirixentes do Partido Popular nos Consellos de Administración das empresas que están a promover este tipo de iniciativas, cando é evidente, ademais, que modificou neste ano 2023 a lei para permitir que iniciativas como esta poidan ter beneficios e, ademais, poidan ter un trato privilexiado respecto de que poida haber outro tipo de iniciativas industriais. Por tanto, é evidente que isto non é un problema de iniciativa industrial, isto é un problema de beneficiar aqueles que consideran vostedes que teñen que beneficiar como levan facendo ao longo de moitos anos en este país, que ese é o grande problema, a connivencia que existe do poder político con ese poder económico que leva espoliando todos os nosos recursos durante todos estes anos. Saben vostedes que vostedes xa fixeron unha declaración de interese estratégico deste proxecto e que permite incluso a expropiación directa deses terreos pola vía de urxencia sin que haxa que justificar nada e, ademais, sin saber exactamente cales son os impactos ambientais que se van a producir, porque o seu argumento é que haberá que analizar cales son eses impactos ambientais. Parece que non ten ningún, se acaban de relatar vostedes. O segundo argumento e a segunda conclusión que extraio da intervención do Partido Popular é que o BNG mal, caca. O BNG moi mal, porque cando lles presentaron un proxecto de desenvolvemento sustentable e de desenvolvemento de economía circular basado na produción de fibra textil, dixo que, que habería que volar ese proxecto, cando na realidade vemos que isto non é máis que unha macroplanta de produción de celulosa, o modelo de ENCE, pois obviamente posicionámonos en contra desa proposta. Ven a decir vostede que non ten afeccións respecto do patrimonio, respecto do Camiño de Santiago. Non sei se saben vostedes que os bens declarados de interese cultural teñen un contorno de protección, ademais dunha zona de afección, e, por tanto, esa afección directamente se produce sobre o contorno que vostedes mesmos teñen delimitado. Non fomos nós quen declarou ese ben como ben de interese cultural, e nos ven a decir que non se pode producir unha eucaliptización do territorio galego. Home, eu creo que se hai algo evidente é que o monte e o aproveitamento forestal do monte galego é sobre a base de eucalipto, e despois non fagan trampas e non den argumentos falsos e non mintan. Vostedes se negaron a aprobar, a declarar o eucalipto nítens en concreto, como unha especie invasiva. Por tanto, se vostedes se negaron a facer esa declaración producto de que non tiñan ou de cando menos non querían evitar que se poderan seguir facendo plantacións deste tipo, é evidente que unha macroplanta de produción de celulosa vai empregar ese recurso forestal que existe no noso territorio producto da disposición política para que así aconteza, para poder sacar rendibilidade económica e o emprego, ao cal vostedes se remato, señor Rei, co argumento de emprego e despois xa pechamos un argumento fundamental, dixeron vostedes, que xeraba un emprego, como decía, unha xeración de emprego moi importante, claro,
moi importante, unha cantidade indefinida, supoño que é un concepto filosófico que tenemos que dilucidar en este pleno, pero moi importante, non sei exactamente a que se refiren vostedes, sobre todo cando Altri ten 3 plantas de produción de celulosa que producen 1 millón de toneladas de papel e ten 774 empregados. O que se vai a producir en Galiza, ou supostamente o proxecto que nos traen para aquí, ten unha previsión de produción dun quinto desta produción e, por tanto, como moito, se xenarían ao redor de 150, 200 empregos vinculados a esta industria. Se isto supón o desmantelamento de industria marisqueira, de industria forestal e de industria gandeira, pois xa me dirá cal é o negocio que vamos a facer, se non é para a parte privada que vai a xenar todo isto. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Moi brevemente, dicir que o proxecto inicial de Altri dista moito do que a día de hoxe se está a difundir nas verdadeiras intencións desta macroempresa, tanto na actividade a que se vai dirixir como na xeración de postos de traballo. Eu insisto en que non se pode apostar pola industria a calquera prezo, hai que apostar por unha industria sostible. O tema de Altri non ven dado por unha diatriba política. Hai múltiples entidades veciñais, sociais, culturais que se posicionan en contra desta macroplanta, entidades ecoloxistas de solvencia como Greenpeace, que igual para vostedes son perroflautas, pero teñen técnicos na súa organización que fan informes consultando a documentación, son expertos na materia, realmente están a avalar o que esas 20.000 persoas dixeron este fin de semana en Palas de Rei, e creo que non se debe tomar como unha voz menor, senón que realmente está fundado en datos obxectivos e información que se coñece. E senón, investigan o que pasou con Altri no río Tajo e as súas contaminacións das augas, que creo que xa é bastante significativo do que agarda. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois non sei se xa me tocaba a min entrar neste debate, porque xa vin que a voceira estaba un pouco despistada, non? Bueno, pois eu creo que hai que ser coherente na vida. Se cadra, ao mellor, Altri na Mariña non tiña tantos problemas, O digo porque vostede o dixo así, como calquera cousa, eu creo que non hai ningunha contradición no que estaba dicindo. Eu o que sí que creo é que quen tenga responsabilidade do que pasou e vai a pasar con Altri é, en primeiro lugar, a Xunta de Galicia. Eu non vou a entrar nun debate entre o Bloque Nacionalista Galego e a Xunta de Galicia en materia de industria. Eu o que sí que creo é que quen ten que facer os deberes agora é a Xunta de Galicia, entre outras cousas, para demostrar que o proxecto de Altri é viable, porque aínda non se sabe. Pasou por riba o señor Suárez cando dixo que require financiamento. Claro que require financiamento nunhas condicións tremendamente delicadas e que lle van a exixir dar todas as explicacións de carácter ambiental que sexan necesarias para que o Goberno de España poda aportar esa cuantía tan importante dos fondos de recuperación. Pero a Xunta de Galicia que aínda non sabe nin cantos cartos lle vai a dar, nin tampouco sabe si vai a financiar en que cuantía a esa industria. Pero, por outro lado, señor Rivas, eu tampouco podo pedir aquí, como pide vostede nesta moción, que nós lle digamos aos técnicos da Xunta de Galicia que sin emitir, de momento, ningún informe, informen negativamente. Home, se eu pensara que iso se poidera facer así, dende logo creo que para que Altri se instale na ubicación na que se atopa, pois eu creo que o que ten que facer é cumplir estrictamente a normativa ambiental, ten que darse os informes correspondentes e, dende logo, quen ten que resolver o problema que se xerou con Altri é a Xunta de Galiza. Polo tanto, nós, dende logo, como queremos ser coherentes co que pensamos e apostamos pola industria, tamén pola industria eólica, mariña, pois eu creo que nós, neste punto concreto, queremos que o noso voto vai a ser abstención. Moitas grazas, señor Mato. Señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Rivas, un dato. 2.500 postos de traballo, entre directos e indirectos. Non 30, nin 40, nin 100. 2.500. Hoxe creo que son eu a única que falta por dicir o de contacontos, porque se dixo bastante hoxe no pleno,
pero non vou dicir que na moción do BNG se contan contos, senón que se contan bulos. Que recordos me trae isto dos pellets. Señor Mato, o imaginaba, segue sen quedarme clara a súa decisión, salvo no referente ao seu odio manifesto con respecto á Xunta. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Turno brevísimo de peche que xa renunciara a él, pero vamos a darlle ese turno. Sí, dixo antes que se pasaba, que xa pechaba. Veña. Bueno, mire, en primeiro lugar decir que eu lamento a posición ambivalente do Partido Socialista, sinceramente, incluso que pretendan facer desto unha especie de debate entre a Xunta de Galiza e o Bloque Nacionalista Galego. Mire, non, este é un debate entre unha organización política que é o BNG e outra organización política que é o Partido Popular. E eu pediría ao Partido Socialista que tome posición ao respecto. Dificilmente se vai a cumprir esa normativa medioambiental da que falan cando políticamente se toman as decisións para que non se cumpre e se declara un proxecto de interese estratégico para evitar que moitos dos controis que deberían someterse a este proxecto non se poidan facer. En segundo lugar, e para rematar, podían poñerlle 3.000, 3.500 ou 4.000 empregos. E total, non xustifican nada. A empresa di que vai xenerar 2.500, como pode decir, como xenera 5.000. A realidade dos datos son os que son e a comparativa co que ten en Portugal é tamén moi evidente e parece que vostedes non queren escoitar nin queren atender a razóns. Cando menos, deberían escortar as 20.000 persoas que se presentaron en Palas de Rei para pedirlles que rexeiten este proxecto, sobre todo porque xuntan vostedes 20.000 en Madrid e parece que se acaba o mundo e que se rompe España. Bueno, pois se por 20.000 en Madrid se rompe España, 20.000 en Palas de Rei, cando menos debería ser, cando menos para ter en conta por parte do Partido Popular. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Debatida a moción, pasamos a súa votación. Votos a favor. En contra. Abstencións. Queda rexeitada por 13 votos en contra, 5 votos a favor e 7 abstencións. Moi ben, pois pasamos ao último punto da orde de día, que é rogos e preguntas. Hai 3 preguntas registradas polo Grupo Municipal Socialista. A primeira delas sobre a empresa mixta de turismo. Formula a pregunta. Señora Martínez. Un segundo. O minutaxe novo. Sí, grazas, señor alcalde, boa noite a todas e todos. Bueno, pois traemos unhas preguntas que xa foran formuladas, que son formuladas reiteradamente nas comisións informativas, pero que ata o momento, bueno, pois non foron clarificadas, non? E non só iso, senón que, bueno, pois asistimos con, bueno, pois con estupor a unha situación un tanto contradictoria, cando menos, non? Por unha banda, bueno, pois vostedes se dixen en abandeirados, non, de todo o que soa ben a Ferrol, a Ferrolán, o vocabulario local e mesmo, bueno, pois en medios de comunicación din que por fin agora se está a falar ben da nosa cidade. E, por outra banda, bueno, pois carecen totalmente dunha estrategia turística e de promoción da nosa cidade, non? O certo é que levamos case 6 meses en xerencia no que a Sociedade Mixta de Turismo, a dicir, a empresa que ten que formular a estrategia turística e tamén sen oficinas de turismo, sobre todo en estes tempos nos que comeza a temporada alta. Polo tanto, bueno, pois queremos saber se agora sí que recibimos resposta, queremos saber como está o contrato destas dúas oficinas de turismo, sen contrato, xa digo, dende o 30 de decembro, e como está tamén a situación da xerencia de turismo. Nada máis e moitas gracias. Para darlle contestación, ten a palabra a concelleira de Turismo e Patrimonio. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boa noite a todos e a todas. Ben, pois, como saben, porque xa foi informado varias veces en distintas comisións, estamos a estudiar un novo modelo para a empresa mixta de turismo e, mentras tanto, o servicio das oficinas de turismo estáse prestando. Moitas gracias. Moitas grazas, concelleira. Seguinte pregunta sobre a praia de Caranza. Formula a pregunta o señor Reina. Moitas gracias, señor alcalde. Nada, a pregunta é moi sinxela.
saber se se incorporou nova área na praia de Caranza, de onde ven e que organismo a caracterizou, dado que vimos nos medios de comunicación que fixeron un aporte de área. Para darlle contestación, ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente e Servizos. Moitas grazas, señor alcalde. Esta pregunta ya xa se fixo na Comisión de Urbanismo. Ali o que se está facendo no areal de Caranza é unha limpieza intensa do areal, a retirada da erva, en ningún momento se trouxo a área de fora. E os traballos que se están a facer, ayer se personou personal de Costas de Galicia e puderon comprobar o que se está facendo, pero en ningún momento se trouxo a área de fora. Moitas grazas. Última pregunta sobre os polvoríns de Mougá. Formula a pregunta o señor Fernández. Gracias, señor alcalde. Bueno, traemos esta pregunta tamén ao pleno porque xa foi preguntada de forma reiterada tanto na Comisión de Facenda como na Comisión de Urbanismo. Fai máis dun mes destos, estuveron botando a pelota uns a outros sin saber moi ben quen o fixera. É verdade que na última comisión se dou unha información sobre o tema, pero incompleta. Entonces, bueno, a pregunta é: hai contrato para tala de árboles que se fixo nos antigos polvoríns de Mougá? Ademais, tamén decimos que nos vale que se nos conteste na seguinte comisión, pero con toda a documentación, tanto os informes medioambientais, de patrimonio, de intervención e o decreto de adxudicación. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Para darlle contestación, ten a palabra a concelleira de Urbanismo e Accesibilidade. Moitas grazas, señor alcalde. Sobre esta pregunta xa se informou na anterior Comisión de Urbanismo celebrada esta semana. Moitas grazas. Moi ben, pois rematado este punto. Moitas gracias a todos e a todas. Levantamos a sesión.